Boas tardes, señoras e señores concelleiros, funcionarios, público que nos acompaña, medios de comunicación. Vimos dar comezo á sesión ordinaria da Corporación correspondente ao mes de xullo do presente ano 2024. Empezamos polo primeiro dos puntos do día, que é a aprobación das actas, dúas actas da sesión do 24 de xuño e do 29 de xuño. Non sei se hai alguna cuestión ás actas. Sí, don Emilio. Sí, as actas do 29 de xullo, eu estou mirando os archivos e non recibiron, non sei se os restos dos portavoces a recibiron. Pois creo que se enviaba a todos, pero... Outra cosa é que a veces se non se abren, se borran. Nadie recibiu as actas? O sea, 24 sí, 29 non. Bueno, pois entón deixamos pendiente esa acta do día 29, non? Dice do 29. E ao 24, hai alguna cuestión ao 24? Bueno, pois entón sometemos a acta, a aprobación acta do día 24 de xuño. Votos a favor? Por unanimidade. E queda algo pendiente por setembro, ata o día 29. Moi ben, pasamos ao segundo punto da do día, que é de acción de conta de resolucións da Alcaldía das datas do 19 de xuño ata o 18 do 7, 18 de xullo do 24. E antes de entrar na parte resolutiva, como viron, chegoulles ao largo da mañán dúas cuestións de urxencia, dous asuntos de urxencia. Un deles relativo ao reaxuste de anualidades do convenio para a ronda urbana co Ministerio de Transportes acordada pola Comisión de Seguimento, e o outro, un reaxuste de anualidades do convenio da Confederación Hidrográfica da segunda fase de mellora integral do saneamento de Monforte. Por tanto, unha proposta para someter a consideración do pleno para a urxencia e decir que estas dúas cuestións se integrarían no punto número 9, que tamén se refiere a unha adenda que se está no orden do día por o tema do convenio da depuradora do polígono. Entón, o punto número 9 tendría tres apartados. Apartado A, o que ten. Apartado B, o reaxuste de anualidades da ronda urbana. E apartado C, reaxuste de anualidades da segunda fase do mellora integral do saneamento. Vale, esa é a proposta. Así que sometemos a votación a urxencia, integrando, si sale aprobada, integrando estas dúas cuestións no punto número 9. De acordo? Pois sometemos a votación a urxencia. Votos a favor? 10, 11, 12, 13 votos a favor. Votos en contra? Non hai. Abstencións? 4 abstencións. Queda, por tanto, aprobada esta urxencia. E debatiremos no punto número 9, como decíamos. Pasamos ao punto número 3, que é a aprobación definitiva da conta, non, definitiva non, aprobación da conta xeral do ano 2023. Como saben ustedes, xa foi dictaminada pola Comisión Especial de Contas, estuvo a exposición pública, non houve alegacións, e, por tanto, corresponde someter a aprobación do Pleno para enviála despois aos órganos de control, como son Consello de Contas, Tribunal de Contas, etc. Alguna cuestión? No, Germán? Sí, boas noites a todos. Bueno, desde Desperta Monforte gustaríanos seguir insistindo na necesidade de arranxar o tema dos reparos de intervención. Gustaríanos que nos explicasen un pouco, porque sempre dicen
nos plenos que basicamente son cousas da luz e que pasan en todos os concellos, pero non é certo, porque ano tras ano o que vemos no tema dos reparos de intervención é que cada vez vai a máis. Non se, bueno, outro día falaba vostede aquí no pleno de que, por exemplo, o tema da grúa pois non está resolto, cada vez metemos máis cousas con reparos de intervención, e no informe de intervención deixa claras unha serie de cuestións que non estamos levando a cabo. Entón, gostaríamos que nos explicasen por que non se está facendo nada para que este tema se solucione. Moitas gracias, máis nada. Gracias. Alguna intervención máis? Non hai. Ben, don Germán, isto non ten nada que ver con eso. Isto é o estado contable do Concello. É como quedou contablemente o Concello no ano pasado. E dar conta aos órganos superiores para que fiscalicen. Non se trata aquí ahora mismo de facer unha revisión de reparos de intervención. Non é ese o punto. Oxe, se aprobamos ou non aprobamos a conta xeral do ano 23 para remitir aos organismos de control. Quere intervir? Moi ben, pois sometemos entonces a votación a conta xeral. Votos a favor? 10 votos a favor, votos en contra? Non hai, abstencións? 7 abstencións. Queda, por tanto, aprobada a conta xeral do ano 2023 do Concello de Monforte de Lemos. Pasamos ao punto número 4, que é unha proposta de modificación das bases de execución do orzamento, concretamente a base número 11, para, digamos, ampliar créditos. Alguna... Bueno, dictamen da comisión, por favor. O asunto foi dictaminado favorablemente con 6 votos a favor dos concelleiros do Grupo Municipal Socialista e 4 abstencións correspondentes aos concelleiros do Grupo Municipal Popular, concelleiro do Grupo Municipal do BNG e tamén concelleiro de Esperta Monforte, Grupo Mixto. Moitas gracias, señora secretaria. Ben, antes de que se pasou a decir ao principio do pleno, antes de seguir, igual temos que pasar un pouco de calor, porque pola tarde funcionara o aire, pero a tormenta queimou algo e xa non funciona. Así que hoxe non vamos a ter aire acondicionado. Se temos algo de calor, pois temos que pasar. Pero foi debido ao tema da tormenta. Pola tarde, cando se comprobou, estaba funcionando. Bueno, dito iso, para que sepan por que non está a posto, é por ese motivo. Bien, alguna cuestión a esta proposta? Non hai intervencións? Bueno, pois entón sometemos a votación. Votos a favor? 10 votos a favor. Votos en contra? Non hai. Abstencións? 7 abstencións. Queda, por lo tanto, aprobada. Punto número 5 é unha proposta de bonificación do ICIO, como vostedes saben, se refiere a unha solicitude de Tour España para melloras do alumeado e relacionadas tamén con melloras do tramo da muralla que pertenece ao parador. El dictamen da comisión, por favor. O asunto foi dictaminado favorablemente por 6 votos a favor dos concelleiros do Grupo Municipal Socialista, 3 abstencións correspondentes aos concelleiros do Grupo Municipal Popular e ao concelleiro do Grupo Mixto BNG e un voto en contra do concelleiro de Esperta Monforte, Grupo Mixto. Moitas gracias, señora secretaria. Intervencións? Non hai. Sometemos entón a votación. Votos a favor? 16 votos a favor. Votos en contra? Un voto en contra, non hai abstencións, queda, por tanto, aprobada co voto en contra de Esperta Monforte. Pasamos ao punto número 6 e número 7, que votaremos por separado, pero se hai algún debate será conxunto, que é sobre a aprobación da mutación de Manial a favor do ADIF para que poida realizar as obras de supresión dos pasos a nivel de Juan Montes e de Río Seco. Dictamen da comisión, por favor. Das dúas xa. O punto número 6 foi dictaminado favorablemente a proposta con 8 votos a favor dos concelleiros do Grupo Municipal Socialista, concelleiro do Grupo Municipal do BNG e concelleiro de Esperta Monforte e 2 abstencións dos concelleiros do Grupo Municipal Popular.
O punto número 7 foi dictaminado favorablemente a proposta con 8 votos a favor dos concelleiros do Grupo Municipal Socialista, concelleiro do Grupo Municipal do BNG e concelleiro de Esperta Monforte, e 2 abstencións dos concelleiros do Grupo Municipal do Partido Popular. Moitas gracias. Alguna intervención? Non hai, pois entón votamos o punto número 6. Votos a favor. 12 votos a favor, votos en contra. Non hai, abstencións. 5 abstencións do Grupo Popular Esperta. Sometemos agora a votación o punto número 7. Votos a favor. 12 votos a favor, PSOE e BNG. Votos en contra. Non hai, abstencións. 5 abstencións de Partido Popular e Esperta. Quedan, por tanto, aprobadas ambas as dúas. Pasamos ao punto número 8, que é a resolución de recurso de reposición interposto contra o acordo do Pleno de data 24 de xuño do presente ano sobre desestimación de alegacións no expediente de expropiación por tasación conxunta dos terreos, bens e dereitos necesarios para a realización das obras de rexeneración do firme da Rúa Santiago. Un dictamen da Comisión, por favor. O asunto foi dictaminado favorablemente con 6 votos a favor dos concelleiros do Grupo Municipal Socialista, 3 abstencións dos concelleiros do Grupo Municipal Popular e do concelleiro do Grupo Municipal do BNG e un voto en contra do concelleiro de Esperta Monforte. Moitas gracias. Para expoñernos a este punto, ten a palabra don Iván. Muchas gracias, señor alcalde. Buenas tardes a todos. Bien, como pueden apreciar de la documentación remitida por Secretaría, se trae este pleno a desestimación del recurso de reposición interpuesto por los señores doña Purificación Arias Vázquez y don Alfredo Álvarez Vázquez contra el acuerdo del pleno de fecha 24 de 6 de 2024, la resolución de las alegaciones al expediente expropiatorio para la ejecución de la regeneración del firme de la calle Santiago. El motivo esgrimido para la desestimación del recurso es el mismo que se le comunicó en la desestimación de las alegaciones presentadas por los interesados en su día. Estos señores recurrentes reclaman una mayor superficie a expropiar que la que figura en el proyecto de expropiación por transacción conjunta, basándose en que el catastro figura su finca abarcando una parte de la calle Santiago. En la memoria descriptiva del proyecto de regeneración del firme en la calle Santiago, aprobado en octubre de 2023, se recoge que las obras que se proyectan consisten en la mejora del firme de la vía de la calle Santiago con un ancho medio de 5,97 metros. La vía que se incluye en el presente proyecto forma parte de la red viaria municipal del concello de Monforte de Lemos. En base a ello se procede a se procede a la desestimación del recurso presentado por los reclamantes, ya que esta superficie que ellos dicen ser suya forma parte, evidentemente, de la red viaria del municipio ya consolidado. Eso es todo. Muchas gracias. ¿Intervencións? Non hai. Sometemos entonces a votación a desestimación das alegacións das que nos referimos en este punto. Votos. Votamos. 10 votos a favor de denegar esta resolución, este recurso, que yo he dito, el recurso de reposición. Votos a favor? Non hai? Ahora tienes que decir en contra. ¿Cómo? A ver, votos a favor da proposta de resolver o recurso de reposición en contra. É que non entenderon ben o de en contra. É en contra do recurso, non en contra da proposta. Contra do recurso. Votos a favor. 10 votos a favor. 11, perdón. Don Germán, usted votou a favor. Tiña a mão levantada por sello de... Bueno, votos en contra de denegar este recurso. 5 votos en contra. Abstencións? 2. É dicir, que queda desestimado o recurso de reposición. Sí. No, Germán e o Partido Popular. Sí, pois xa os tiña. Vale. Vale. Moi ben, pois pasamos ao punto 9, que, como comentei antes, despois da votación por urxencia, ten 3 apartados. O apartado que se figuraba nese punto 9, máis estes dous que foron remitidos no día de hoxe, que son simplemente reorganizacións de reaxuste das anualidades, coas cantidades son as mismas, pero reaxustándoas cada ano, de diferente maneira. Dictamen da Comisión, por favor, do punto 9 que había, do outro non.
vai dictamen. O punto 9 foi dictaminado favorablemente con 6 votos a favor dos concelleiros do Grupo Municipal Socialista e 4 abstencións correspondentes aos concelleiros do Grupo Municipal Popular e concelleiro do Grupo Municipal do BNG e tamén Experta Monforte do Grupo Mixto. Moitas gracias. Don Iván. El 9. Espera, sí. Bueno, este punto, efectivamente, unha vez que incluímos estes dous apartados novos, pois o expoño eu. En primeiro lugar, é dicir que nos tres casos, tanto no apartado A, B como C, non se modifica para nada a aportación municipal nin de ningún dos outros organismos. O único que se fai é unha reanualización de cada un destes apartados. Por tanto, consistiría simplemente en esa modificación que se acabo de decir, tanto no que xa estaba previsto como no actual. E no caso como se chama, no caso primeiro que estaba no orden do día, o que había, recordarán que era unha redacción que nos dicen que hai que corrixir esa redacción para que entre en vigor teña eficacia esta adenda que antes decía que a adenda resultará eficaz desde que se formalice por ambas partes e, sin embargo, parece ser que ten que ser da seguinte maneira, que a presente adenda modificativa sufrirá ou surtirá efectos tras a inscripción no Rexistro Electrónico Estatal de órganos e instrumentos de cooperación antes da fecha de extinción do convenio. Eso é a modificación en relación do polígono e logo os outros dous son reanualidades, como teñen vostedes, que foi enviado o día de hoxe. Para alguna intervención? Sí, don Emilio. Ben, grazas, moi boa tarde a todos os presentes. Nosotros vamos a votar a favor da proposta no tema do tocante á depuradora, porque si tamén creo que xa o fixemos na Comisión Informativa, se lembro mal, e nosotros vamos a abster por a premura que se deu e tampouco, ainda que non é moita texto que trae e o lemos, pero non deu tempo a estudalo. Moitas gracias, don Emilio. Doña Cati. Moitísimas gracias, moita boa tarde a todos. Bueno, en relación a este punto que recolle estes tres apartados, como ben decía o alcalde, que inclui estes apartados, non nos abstenemos a todos polo seguinte motivo. O primeiro punto que xa se presentou na Comisión Informativa creemos que forma parte da execución propia do Goberno e preferimos estar un pouco a parte de como se van executando estas partidas. E os outros dos puntos, un pouco pola premura. Si nos gustaría destacar que nós sempre vamos a apoiar todas aquelas inversións que este equipo de goberno, liderado por este alcalde, consiga para a cidade, sobre todo no que atañe o saneamento e abastecemento. Ben sabe vostede, o alcalde, que somos moi críticos con ese tema, pero tamén vamos sempre a recoñecer cando faga calquera inversión neste sentido. Entonces, do mesmo modo que o recoñecemos, parece que vai haber maior aplicación este ano, polo tanto, igual isto que se axilizan as obras da fase 2, o que nos alegra, sí que nos entristece que parece que se retrasa un pouco o tema tan necesario do vial de conexión entre a Nacional 120A e a Nacional 120. É algo que nós tamén levábamos no programa, creemos que é importante, alegrámonos que teña o vostede tamén en previsión. O que si esperamos é que, agora que parece que o grueso da financiación va no ano 2027, non implique moita demora na execución deste proxecto. Nada máis e moitas gracias. Gracias, doña Cati. A ver, en relación con o da Nacional 120, a ronda urbana, que é unha 120A coa actual Nacional 120, decir que esta foi unha modificación que saliu dunha reunión da Comisión de Seguimento e que, por lo tanto, ante a non aplicación este ano, nin o 23, nin o 24, é evidente que manter as sazonalidades non ten sentido. E, por tanto, o que se fixo foi pasalos ao 25, 26 e 27. O feito de que non viñera esta urxencia foi que, como ve vostede, tamén hai que reanalizar a Diputación.
E entonces, hasta que tuvemos, digamos, a conformidade que a Diputación reanalizaba en estes números que teñen vostedes aí, non o trouxemos. E iso foi, se foi onte, se o xa primeiro da mañá. Por tanto, foi cando decidimos traelo, para non esperar a setembro, porque iso é alargar plazos. E logo, na outra, no de que foi hoxe pola mañá, produciuse unha reunión telemática no día de hoxe, que tal como está recollido aquí na acta, se produciu ás 8:30 da mañá esa reunión, unha reunión de seguimento, e o que se fixo foi tamén, en este caso, acelerar a financiación pasando fondos que en principio estaban previstos para o ano 25, adiantalos ao 24. Tal xeito que había previsto por parte da Confederación para este ano 1.371.000 euros e para o ano que ven 204, e deste xeito se adiantan ao ano 24 1,5 millón e quedarían pendientes para o ano que ven 72.000 euros, mentres que o Concello adiantaría de 342 a 375 e quedarían para o ano que ven 18.000 en vez de 51.000. Tanto que fai adiantar, agilizar en este caso, e iso foi hoxe ás 8:30 da mañán despois da reunión que tuvemos de seguimento. Por tanto, en canto se fai a proposta, mandamos o antes posible, pero estas cousas hai que facelas, hai que elaboralas. Así que iso foi o motivo das urxencias, por non ter que esperar ao pleno de setembro para adiantar o traballo. Algún debate máis? Alguna intervención máis? Non hai? Moi ben. Pois sometemos a votación entonces este punto número 9 coas tres cuestións. Ou votamos por separado? Por separado, moi ben. Pois votamos entonces en primeiro lugar o que estaba proposto xa no punto número 9, que era o do texto, a modificación do texto. Votos a favor? 10, 11, 12 votos a favor. Votos en contra? Non hai. Abstencións? 5 abstencións. Sometemos agora a votación o punto número 2, que é o B, o punto B, como lle queran chamar, que é o reaxuste de anualidades do convenio para a Ronda Urbana Ministerio de Transportes acordada pola Comisión de Seguimento. Votos a favor? 10 votos a favor. Votos en contra? Non hai. Abstencións? 7 abstencións. E por último, punto 3, o apartado C, reaxuste de anualidades do convenio coa Confederación Hidrográfica Miño-Sil da segunda fase de mellora integral do saneamento de Monforte. Votos a favor? 10 votos a favor. Votos en contra? Non hai. Abstencións? 7 abstencións. Pasamos ao punto número 10, que é unha moción do Partido Socialista en relación a suba do canon que os concellos abonan a Sogama pola xestión dos seus residuos. Ditamen da Comisión, por favor. O ditame favorable á proposta con 6 votos a favor dos concelleiros do Grupo Municipal Socialista e 4 abstencións dos concelleiros do Grupo Municipal do Partido Popular, Grupo Municipal do BNG e concelleiro de Esperta Monforte, Grupo Mixto. Moitas gracias. Para expoñer ahora sí esta iniciativa ten a palabra don Iván. Buenas tardes de nuevo. Bien, el Grupo Municipal Socialista del Ayuntamiento de Monforte, de acuerdo con lo dispuesto al Reglamento de Organización, Funcionamiento, Régimen Jurídico y Entidades Locales, desea llevar al Pleno la siguiente propuesta de moción. Exposición de motivos. La Sociedad Gestora de Residuos Sogama, que gestiona los residuos de 295 ayuntamientos gallegos, estableció en 2019 la bonificación del 10% en el canon de la basura a los ayuntamientos que se habían comprometido a reducir el volumen de basura y envases ligeros, así como repercutir esta rebaja en los recibos del vecindario. De esta propuesta se beneficiaron los ayuntamientos gallegos que redujeron la cantidad de basura generada, cumpliendo uno de los principios fundamentales de la jerarquía de residuos, por lo tanto, haciendo bien los deberes medioambientales. En la ley de acompañamiento de los presupuestos 2023 conocíamos la intención de Sogama de suprimir esta bonificación, amparándose en el aumento de los costes de luz y gas de sus instalaciones, pero ante la respuesta social y por parte de los ayuntamientos que esta medida ocasionó, finalmente el Gobierno gallego tuvo que recular y sustituyó esta medida por la bonificación del 15%, condicionada esta vez específicamente a la implantación del contenedor marrón y al traslado de los recibos
a los recibos de la rebaja. Hace unos días Sogama anunció la eliminación de esta bonificación del canon para los meses que quedan en 2024, quedando la cantidad laboral en 66,01 euros tonelada para todos los ayuntamientos y una subida para el 2025 de 78 euros por tonelada media. Para compensar esta subida, anuncia que dispondrá del Fondo de Cooperación Local, lo que reducirá en 12 euros esta subida, quedando finalmente en 66,01 la cantidad a abonar también en 2025. El motivo que alega la entidad para justificar esta subida es el impuesto estatal regulado en la Ley 7/2022 de residuos y suelos contaminados para una economía circular que provoca unos sobrecostes imposibles de asumir, echando la culpa, evidentemente, al Gobierno de España. La realidad es que esta ley viene a regular el impuesto que impone una directiva europea del año 2018, que grava la incineración y el depósito en escombrera por ser las formas medioambientales menos recomendables para la gestión de residuos y que en la actualidad son las formas referentes de Sogama: incineración 60%, escombrera 21%. Esto obliga a Sogama a tener que asumir el impuesto por su obsoleta gestión y por no haber mudado en todo este tiempo, desde el año 2010, la forma de tratar los residuos. Pero a pesar de esta carga impositiva en los presupuestos de la Xunta de 2024, se estima que la empresa tendrá unos beneficios anuales aproximadamente de 300.000 euros, por lo que, evidentemente, no es cierto que sea deficitaria. La Xunta no está cumpliendo las recomendaciones europeas en lo referente a la gestión de residuos y esto hace que estemos muy lejos de cumplir los objetivos de reducción y reciclaje marcados. Desde el Grupo Municipal Socialista denunciamos esta situación y exigimos al Gobierno gallego que mude su política de gestión de residuos para una gestión descentralizada por plantas de proximidad y privando la reducción y reciclaje frente a la incineración y el depósito en escombrera, ayudando económicamente a los ayuntamientos para la implantación del contenedor marrón o formas análogas de tratamiento diferenciado de los residuos orgánicos. Y, por supuesto, no grave a los ayuntamientos que llevan desde el año 2019 haciendo los deberes, cumpliendo los compromisos medioambientales con la supresión del 15% de la bonificación del canon tal cual se preveía. Ni utilice, por supuesto, el Fondo de Cooperación Local, cuyo objetivo es llevar a cabo inversiones en los diferentes ayuntamientos para compensar el gravamen derivado de su nefasta gestión, ni más ni menos. Por todo lo señalado anteriormente, el Grupo Municipal del PSOE en el Ayuntamiento de Monforte solicita del Pleno de la Corporación Municipal la adopción de los siguientes acuerdos. Primero, mantener el canon actual impuesto a los ayuntamientos gallegos descritos en Sogama al 66 euros por cada tonelada de residuos domésticos gestionada, más el incremento correspondiente al impuesto sobre el valor añadido. Y mantener también la actual bonificación del 15% de este canon unitario con los mismos requisitos, resultando así un canon bonificado de 56,10 euros por cada tonelada de residuos domésticos gestionada, más el incremento correspondiente al impuesto de valor añadido. En segundo lugar, ayudar económicamente a los ayuntamientos para la implantación de medidas que contribuyan al reciclaje de los biorresiduos, en la medida en que buena parte de los pequeños ayuntamientos no disponen de los recursos para la implantación del colector marrón y, por tanto, quedan fuera de la bonificación del 15% en ese canon de Sogama. En tercer lugar, implantar medidas urgentes de cara a modificar la actual política de gestión de residuos, primando la reducción y el reciclaje frente a la incineración y el depósito en escombrera. En cuarto lugar, ampliar las plantas de bioresiduos existentes, como estaba previsto en el Plan de Gestión de Residuos Urbanos de Galicia 2016-2022, para favorecer la gestión de proximidad. En quinto lugar, exigir a la Xunta de Galicia el inmediato final de las obras de la planta de transferencia de Monforte de Lemos para evitar tener que seguir llevando los residuos orgánicos a la planta de transferencia de San Cibrao de Viñas en Orense. Sobre todo si tenemos en cuenta que el Ayuntamiento de Monforte es el que más materia orgánica aporta a esa planta y evitar así un gasto innecesario tanto para el Ayuntamiento de Monforte como para los ayuntamientos de la comarca. Y eso es todo para la primera intervención. Nada más, gracias. Muchas gracias, señor Torres. Don Germán, ¿quiere intervir? Sí, de Desperta Monforte vamos a votar a favor, porque parece-nos correcto todo o que piden. Sogama ten que mudar a súa forma de reciclaxe e ten que axudar nos concellos a traballar a implantación de cantas medidas sexan necesarias para abordar os costes de recollida, non o contrario. Non cargar os gastos aos concellos. Mais nada, gracias. Muchas gracias, don Emilio. Gracias. Ben, nos vamos a tamén votar a favor desta iniciativa porque nos parece correcto, porque para entendernos de que, visto de outra perspectiva, que non é o que pasa, pero para que nos entendan que pasaría se nosotros reciclamos, a veciñanza se fai un esforzo en reciclar e despois a empresa cando recolle o lixo o volve a remexer todo xunto. Sería, pois, absurdo. Pois isto é algo dun contido semellante, perdón, porque estábase premiando, incentivando eses concellos que estábamos cumplindo, pero hai máis cousas que iso, non? Mire,
vamos a ver. Dende finais do ano pasado, a Xunta xa sabía, a Sogama e a Xunta sabía o que se iba a recadar por residuos de impostos. Pero non se dixo, hasta despois das eleccións, non se anunciou esa suba do canon aos concellos que os colle a metade do exercicio económico, o que altera todas as contas municipais. Ademais, pois unha suba do 30% camuflada pola Xunta que di que nos vai ingresar unha cantidade por habitante que xa está no fondo de cooperación local e, para entendernos, pois a Xunta prevé recabar 12 millóns de euros, dos cales 9 van de tráfico aos concellos, polo tanto sigue sendo unha pega. O sistema da recollida de xestión do lixo de Sogama está obsoleto, non o digo eu, dicen moitos informes técnicos, xa que sigue incinerando unha importante porcentaxe dos residuos e outro 20, a sobre un 60% máis ou menos, e un 20% vai a vertidos. Quer dicir que somente se recicla escasamente o 20%. Por lo tanto, creemos que ese mal funcionamento ou ese desaxuste económico o que se vai a transferir, o que se quere é que se sean os concellos e a veciñanza en sí, porque ao fin e ao cabo vai repercutir no recibo do lixo, pois quen se faga cargo desas axustes económicos que ten a empresa. Nos vamos votar a favor, como dixen antes, porque creo que atende a dereito e que ten con toda a justificación. Muchas gracias, don Emilio. Doña Cati. Moitas gracias, señor presidente. Este tema que traen aquí o Partido Socialista pois xa deu explicación do canon do Sogama na comisión parlamentaria o presidente de Sogama, Javier Domínguez, precisamente pois a voceira do seu partido. Miren, efectivamente se produce un desequilibrio económico importante no ano 2023 na empresa Sogama, precisamente por diferentes medidas tomadas polo Goberno Central, e non só por esa lei estatal 7/2022 da que falou o voceiro do Partido Socialista, hai máis cousas. Efectivamente, entre estas medidas cabe destacar esa lei como impostos ao vertido da incineración de residuos e son os contaminados por unha economía circular, que representaron un impacto para Sogama de 9 millóns de euros, importe que a empresa asumiu íntegramente, sen repercutilo aos concellos. A supresión da retribución ao investimento da planta termoeléctrica por unha orde ministerial do 8 de xullo de 2023, comprometida ata o ano 2026, cando finalizaría a súa vida útil, perdendo por este concepto 18 millóns de euros. A reducción no segundo semestre de 2023 da retribución e explotación da planta de coxeración, o que supón 2,9 millóns de euros menos, e a recuperación, ademais, do imposto eléctrico, ata un 7%. É dicir, non só é a medida da lei, derivada, por suposto, da directiva europea, sino de outras máis medidas do Goberno Central que supuxeron un extracuste de 39 millóns de euros, de 39 euros por tonelada de residuos tratadas nas súas instalacións. Así as cousas, e tras realizar numerosos estudos e análisis para minimizar esa repercusión das decisións tomadas polo Goberno Central nas arcas locais, a proposta de canon medio para 2024 é de 78 euros tonelada. Non obstante, a Xunta de Galicia, efectivamente, tal e como decían, a través de un fondo de cooperación local adicional, aportará a eses 295 concellos adheridos a Sogama un total de 9 millóns de euros, vendose rebaixado o canon ata os 66 euros tonelada. Así as cousas, é importante decir que o sistema de xestión liderado por Sogama é o máis barato de España. Fronte ás medidas impositivas impulsadas desde Madrid, o Goberno galego leva anos apostando por políticas incentivadoras, como a bonificación aplicada ao canon de Sogama desde o ano 2019, que supuxo un aforro de 20 millóns de euros aos concellos. Esta bonificación é certo que non se vai poder agora manter, precisamente por eses motivos que se acaban de explicar. Ben, hai que tamén destacar que, a modo de exemplo, no período 2017-2023, a empresa pública investiu máis de 100 millóns de euros nas súas instalacións en impulsar a nova rede galega de infraestructuras para materia orgánica a disposición de todas as entidades locais.
Actualmente se toma a iniciativa de construir 3 novas plantas de compostaxe, ademais da xa existente en Sogama, coa idea de achegar unha solución para o tratamento dos bioresiduos recollidos separadamente. Isto recóllese na liña estratégica 6 do novo plan, na que se indica non só a creación e mellora da rede de plantas de tratamento de titularidade pública, senón tamén a promoción de investimentos privada en novas instalacións ou melloras nas plantas de tratamento de residuos municipais para a integración do sector privado na rede autonómica de tratamento. En canto a esos puntos, polo tanto, creemos que quizá o que máis nos pode facer dubidar que o punto 5, que efectivamente nos, o Grupo Popular, tamén somos os primeiros que queremos que as obras na planta de transferencia rematen o antes posible, pero sí que nos confirman que se está traballando arreo para que isto sexa unha realidade. Así que do mesmo modo que cando nos traemos aquí iniciativas que vostedes son boas para a cidade pero que non a aproban porque dicen que xa están traballando nelo, pois isto é exactamente o mismo. A Xunta xa está traballando para que eso sexa unha realidade. E para concluir, quero recordar o equipo de goberno que está agora gobernando o Concello de Monforte que según a Lei de Bases de Réxime Local unha das competencias fundamentales dos municipios é precisamente a recollida de residuos. Polo tanto, creo que xa bastantes axudas económicas teñen todos os municipios, pero iso de o único que queremos facer é asfaltar e festas, temos tamén que preocuparnos de outras competencias que nos atribuye a norma. Nada máis, moitas gracias. Gracias, doña Cati. Segundo turno, señor Torres. Muchas gracias, señor alcalde. Mire, doña Cati, yo tengo aquí las alegaciones de la FEGAMA, la subida al canon de Sogama. No las voy a leer porque evidentemente no me llegaría toda la tarde, pero se las puedo dejar a usted para que se informe y vea que lo que ha dicho ahora o le han informado mal o le han contado una mentira y usted nos la traslada aquí. No es cierto lo que dice doña Katia. Mire, aquí estamos todos con que el señor Sánchez hace, el señor Sánchez deshace. Esa política podre del señor Feijóo de no tener nada que ofrecer a un país y pensar en demonizar al adversario y luego después agredir, es un quítate tú para ponerme yo que no lleva a ningún lado. Y en este caso, yo si quiere le dejo esto para que se informe y verá que la modificación viene de donde viene, no del gobierno de España. Pero en cualquier caso voy a hacer unos breves apuntes para que vea usted el error en que se encuentra. Mire, esta subida del canon que tanto Sogama como la Xunta de Galicia justifican que se debe al impuesto estatal del señor Sánchez es falso. Y es falso porque a través de la ley 3622 de 27 de diciembre, por la que se modificó la ley 17-2010 del régimen de cesión de tributos del Estado a las comunidades autónomas y que fija las condiciones de la cesión, estipula que el ingreso de este impuesto irá íntegramente a la Xunta de Galicia, accionista mayoritario de Sogama, y que como consecuencia de ello ya presupuestó en los presupuestos para 2024 por importe de 12.150.039 euros. Para que quede constancia. Por su parte, Sogama manifiesta que la Xunta de Galicia aportará 9 millones de euros a través del Fondo Gallego de Cooperación Local, con el fin de minimizar el impacto de a las entidades locales, por lo que el canon final será de 66 euros por tonelada sin IVA. Hay que recordar que este impuesto ha sido asumido por Sogama en el año 2023 y no consta que fuera ingresado en su totalidad a la Xunta de Galicia, lo que es muy grave teniendo en cuenta que es la accionista mayoritaria de Sogama. Miren, en los presupuestos de la Xunta para 2024 la participación del Fondo de Ingresos de la Xunta era del 2,3.208%, sumando un total de 152.279.957 euros. Y de este importe la Xunta ya ha quitado 12.100.000 euros para crear el Fondo Ambiental. Y qué casualidad que resulta el mismo importe que debe abonar la Xunta para minorar el canon por incineración y vertido. Y lo cierto y real es que esta aportación es realizada por los concellos con sus sistemas de financiación. Es decir, que los ingresos que reciben a través del Fondo de Cooperación Local vienen de ahí. La Xunta debería aportar la cantidad total recaudada en concepto de impuestos sobre depósitos de residuos en vertederos, la incineración y la coincineración de residuos, por la que se presupuestó inicialmente 12.150.039 euros, para implementar bonificaciones en el canon de los concellos y de esta forma cumplir con los objetivos marcados con la creación de este tributo. Resulta contradictorio que, siendo la Xunta la que preveyó en su día con la creación de Sogama una jerarquización en las opciones de tratamiento de los residuos, optando por la incineración con recuperación de energía y no incluyendo el tratamiento de compostaje, que se consideró como una forma de valoración alternativa, a pesar de la oposición de muchas entidades locales, sea ahora la que se beneficie de los ingresos del impuesto que penaliza esta opción. Lo que debe hacer la Xunta de Galicia... Don Iván, ten usted un tercero turno. Bien, pues continuaré más adelante. Gracias. Don Germán, ¿quiere intervenir? ¿Renuncia, don Emilio? ¿Renuncia, doña Cati? ¿También renuncia? Remátelo usted.
Pues muchas gracias, señor alcalde. Lo que debe hacer la Xunta de Galicia, y así también lo propone la FEGAM, es repartir los 12.100.000 euros del Fondo de Medioambiental, bien en proporción a la población de cada concello o bien por la tonelada recogida, dejando constancia que esa cantidad es una aportación de los concellos con cargo al Fondo de Cooperación Local. Además, es necesario, tal y como propuso la FEGAM en representación de los concellos, crear una comisión de trabajo para debatir el cambio de modelo y la gestión de residuos de Galicia, incluyendo una fórmula que permita a cada concello acceder a la reducción del canon y valorando el compromiso de cada concello en aplicación del compostaje individual o comunitario. Todo lo demás, este baile de presupuestos, cifras y justificaciones para no pagar, es un baile de trileros que ni convence a nadie ni engaña ya a nadie. Eso es todo. Muchas gracias. Ben, eu quería informarles dunha cuestión para que vexan ustedes a magnitude desta decisión, que non é menor. Como diría o presidente do goberno que hubo fai tempo, sería maior. A tose polo presidente, ese. Bueno, mire, o ano pasado, non sei exactamente ora cal era o precio, pero debía andar rondando pois, o que nos costou 220.000 euros aproximadamente. No ano 23, sobre 220 e pico mil. No, perdón, 409.000, era medio ano, 409.000 euros. Bueno, este ano tiñamos previsto no orzamento, está aí, poden ver ustedes, pensando que tería un pequeno incremento do IPC e demais, 430.000 euros están presupuestados. Bueno, pois con estos datos, e supoñendo que o número de toneladas sea o mismo, máis ou menos, que o resto dos meses, pois temos que pasar a 527.000 euros, é dicir que prácticamente 100.000 euros nos supón esta decisión de Sogama. 100.000 euros. Claro, eu sei que antes das eleccións fixeron esa bonificación do 10%, agora como xa pasaron as eleccións, xa non hai bonificación do 10%. E esta subida é tremenda, porque pense vostede que pasamos, aquí don Iván decía 66 euros, pero tiña malo dato, son 68, máis o IVA 75 euros prácticamente, 74, 86. E eso hasta xuño. Pero ahora desde este mes que estamos, de xullo a decembro, son 88,05 que co IVA vais a 96,86, prácticamente casi 100 euros tonelada. Ahora, eso sí, a culpa é de Pedro Sánchez, que veu a Sogama outro día, reuniuse aí e acordou isto. Foi así, de seguro, non? Por iso ten a culpa. A verdade é que, doña Cati, hai decisións que é imposible vendelas, ainda que lle bota azúcar. Porque o que decía aquí don Iván ten toda a razón. Ustedes facían estos pagos descontando do que tiñan que darlle aos concellos, co cual os concellos serían perjudicados dúas veces. Porque lle quitaban do fondo de compensación que tiñan que darlle aos concellos, a máis despois subíanos a cuota. Pagábamos a Sogama por dúas vías. Unha en diferido, como decían por aí, en diferido, e outra de xeito directo. Así que, mire, eu non sei se vostede mantén a proposta, porque se mantén a proposta, me dixeron que non estaba neste momento, pero me dixe aquí a tenente alcalde que había proposto votar por puntos. Bueno, porque evidentemente non podemos, porque claro, isto é un todo, forma parte de un todo. Así que, esperamos que cando fagamos a modificación de crédito que teremos que facer chegado o momento de 100.000 euros para pagarlle a Sogama, vostede vota a favor, polo menos, doña Cati. Digo eu, xa que nos obligan, polo menos vota a favor. Bueno, rematado o debate, sometemos a votación esta moción que propón o Grupo Socialista. Votos a favor. 13 votos a favor, votos en contra, 4 votos en contra. Iso quer dicir que non vai votar a favor despois, cando haya que subir os 100.000 euros. Espero que non o faga, para que diga que despois estou en contra da Xunta. Bueno, dito eso, pasamos ao punto número 11, que é unha moción do Grupo Mixto Experta Monforte para a creación dunha unidade de atención temperada. Dictamen da Comisión, por favor.
O asunto foi dictaminado favorablemente a proposta con un voto a favor do concelleiro de Esperta Monforte, Grupo Mixto, e 9 abstencións dos concelleiros do Grupo Municipal Socialista, Grupo Municipal Popular e o concelleiro do Grupo Municipal do BNG. Muchas gracias, señora secretaria. Don Germán, tenga a palabra. O pasado 9 de xullo publicouse no DOGA do 27 de xullo do 24, polo que se establecen as bases reguladoras para a concesión de subvencións a entidades locais de Comunidade Autónoma de Galicia para a prestación de servicios no marco da Rede Galega de Atención Temperá nos anos 24-26, cofinanciada por Europa. Enténdese que a atención temperá é un conxunto de intervencións dirixidas á poboación de 0 a 6 anos. É algo que recurrente que vimos pedindo dende fai moitísimo tempo. Efectivamente, isto é un tema absolutamente da Xunta de Galicia, témolo claro, pero os concellos teñen que facer o posible por colaborar en este tema. Sai unha subvención que sería dun importe de uns 12.100 euros de cuantía máxima por meses subvencionables, que serían 24 meses. Estamos falando de 294.000 euros, o sea, casi 3 veces o que nos van subir o de Sogama. A saúde, nós entendemos que isto é importantísimo para os pequenos, para as familias e para todo o conxunto dos monfortinos, porque isto sería bon para todos e telo centralizado aquí en Monforte. E por iso pedimos que se realicen as xestións necesarias para poñer en funcionamento unha unidade de atención temprana no noso Concello, aproveitando as subvencións publicadas pola Xunta de Galicia para esta finalidade. Temos claro, en este caso, que a Xunta de Galicia non sei se nos van a decir algo ou non, porque isto xa ven no 2022, fixeron vostedes e nos apoiamos por unanimidade que se lle pedira a Xunta de Galicia pois a posibilidade de unha unidade de atención temprá, que non se fixo, estamos no 2024, seguimos no mesmo tema, pero agora temos a posibilidade, tendo claro que isto é un tema da Xunta de Galicia, temos a posibilidade de que dende o Concello se pida unha subvención que durante 4 anos polo menos se financiaría. É un pouco isto o que pedimos, máis nada, gracias. Gracias, don Germán. Señor Luaces. Hola, boas noites. Bueno, nós tamén temos claro que isto é unha competencia da Xunta de Galiza. Sabemos que funciona no hospital, pero prácticamente un logopeda e un psicólogo que non dan abasto, que desatendido totalmente. Queremos que sabendo a resposta do Concello cando unha asociación veu solicitar esta axuda, que externalizar o servizo pois suporía que unha empresa que se dedica a isto, que ven cunhos marxes que non se poden competir, e que despois deixa desatendido o servizo, pois sería unha mala xestión, sería unha mala idea. Pero bueno, tamén creemos que isto sería vital que houbera Monforte ese servicio de atención temperá para as familias e para os propios usuarios. Entón, se hai vontade, ben sexa dunha maneira ou doutra, queremos que sería moi positivo. Moitas gracias. Gracias, señor Luaces. Doña María Luisa. Buenas tardes a todos. Nosotros, nuestra intención de voto es votar a favor de esta propuesta porque las unidades de atención temprana tienen un papel fundamental en los niños de 0 a 6 años, ya que es una de las primeras etapas de su educación y nos parece que la prevención de dichos trastornos y además proporcionarles las herramientas necesarias para que ellos tengan más autonomía y sus familias más tranquilidad, lo cual significa un gran impacto social. Consideramos que aquellos ayuntamientos que carecen de estas unidades deberían de solicitarlas, ya que sería un apoyo primordial para los niños. El Gobierno gallego invertirá 8 millones de euros más que en el 2024, un 60% más, y para incrementar el número de unidades y reforzar las existentes. Por eso, nuestro presidente, Alfonso Rueda, en la reunión del 24, aprobó esta nueva orden de ayudas. Esta convocatoria consta de un presupuesto de 15,8 millones de euros. Destacar que todos aquellos ayuntamientos que solicitaron la creación de nuevas
unidades obtuvieron ayudas de la Xunta, tanto para la mejora de las existentes como para las de nueva creación. Por lo que invitamos a este ayuntamiento que no nos vea como un enemigo y que solicite dicha ayuda, ya que todavía está dentro del plazo y así Monforte será uno de esos nuevos ayuntamientos donde se quieren cubrir estas unidades. Y además nuestros niños van a tener estas unidades cerca de sus hogares y desde el ayuntamiento se asumiría un derecho fundamental de estos niños. Monfortinos, por supuesto. Muchas gracias. Muchas gracias, doña María Luisa. Señor Torres. Gracias, señor alcalde. Bien, vamos a ver si me da tiempo a decir todo lo que me gustaría sobre esto. Mire, efectivamente, don Germán, tal y como recoge su moción, no es más que menos que un cortapega de la orden de 27 de junio de 2024, Diario Oficial de Galicia, 9 de julio de 2024. La atención temprana es un conjunto de intervenciones dirigidas a la población infantil de 0 a 6 años de edad y sus familias y su entorno, cuyo objetivo es dar respuesta lo antes posible a necesidades transitorias y permanentes que presentan niños y niñas con trastornos de desarrollo o en riesgo de padecerlos para facilitar su desarrollo, su autonomía personal y su inclusión social. Pero no sé si recordamos aquí que en el mes de febrero de 2022 este grupo municipal trajo al pleno una moción en esta misma materia para instar a la Xunta de Galicia a que pusieran en funcionamiento con todos sus servicios el aula de atención temprana que tiene el Hospital de Monforte de Lemos. Acuerdo que fue aprobado por los votos favorables de BNG, creo que los votos también de Experta Monforte y la abstención del PP, que ahora vota a favor. Por lo tanto, como es preceptivo, le fue remitido a la Xunta que, como ve, hicieron oídos sordos. Es verdad que procedieron en aquel momento a pintar el aula. Quedó bastante bien pintada y quiero recordar que durante el tiempo enviaron a algún profesional de Lugo a prestar servicios para atender a algunos niños 1 o 2 veces a la semana, pero nada más. Ese es el compromiso que tiene la Xunta de Galicia y el PP con la población monfortina y con los niños y niñas que necesitan este servicio. Algo parecido a lo que usted ve hoy en día con nuestra sanidad, donde los pacientes de atención primaria esperan meses para ser atendidos, así como una larga lista de espera de especialidades. Y ahora parece que viene usted aquí a este pleno a exigir responsabilidades a este equipo de gobierno. Fíjese que pronto le han cogido el testigo desde la derecha para decir que... Pues, a ver, viene a exigir responsabilidades a este equipo de gobierno y a este alcalde porque no cuenta con un centro de atención temprana y exigir de forma inmediata su creación, cuando sabe, o entiendo, debería saber, por su responsabilidad como concejal de este concello, que lo que usted reclama es una competencia impropia que a quien corresponde ejercer todos sus responsables únicamente la Xunta de Galicia a través de la Consellería de Sanidad, que es la que puede contar con medios profesionales, materiales y económicos para ello. En el Hospital de Burela, en el Burela y en el ULA sí que tienen funcionando una unidad de atención temprana. Y la pregunta es, ¿por qué Burela sí y Lugo sí y por qué Monforte no? Recordar aquí que el decreto 69/98 de 27 de febrero, donde se regula la atención temprana, la discapacidad de la Comunidad Autónoma de Galicia está adscrito al Servicio Gallego de Salud, y queda integrado en este, y por tanto este es el que debería tener recursos para facilitarlo y debería prestar el servicio. Además se contempla que estos servicios se prestan en complejos hospitalarios, aunque debería ser ocioso repetirlo, quiero que quede bien claro, se presta en complejos hospitalarios. Esto que se nos plantea aquí, sin medida, parece que tiene un total desconocimiento sobre la materia, porque siguiendo la premisa que usted plantea, dentro de poco nos encontraremos con otra moción para que nos hagamos cargo, pues igual, de la prestación de la sanidad pública, tanto en el centro de salud como en el hospital, o de alguna especialidad, o si acaso la gasolina o el chofer de algún coche oficial de la Xunta. ¿Por qué no? La premisa de admisión de la propuesta es la misma que usted plantea aquí. Todo ello sin olvidar que se trata de problemas de muy diferentes. Si se me permite la comparación, y en tono jocoso, no me lo tomo de broma ni mucho menos. Mire, todo esto sin olvidar que la prestación sanitaria ya la estamos dispensando en la unidad de drogodependencias, pese a reconocer la Xunta ante la FEGAM que es competencia del Servicio Gallego de Salud. Igual algún día también, pues eso, insisto, pagamos otras cosas que no tenemos que pagar. Desde luego, la Xunta no nos está ayudando demasiado. En fin, también podríamos presentar una moción para hacernos cargo de la enseñanza pública, porque también es, como dijo doña María Luisa en su declaración de intenciones, algo muy encomiable, muy necesario y del que se puede hablar muy bien, y se puede instar al Concello para que lo haga. Yo quiero recordar aquí, como usted bien sabe, o debería saber, que también asumimos competencias impropias manteniendo la escuela infantil totalmente con fondos que salen de este Concello, donde la Xunta de Galicia solo colabora con 20 y tantos mil euros, teniendo la obligación y el deber de construir aquí una escuela infantil, porque otros concellos con una población mucho más inferior a la nuestra cuentan con ese servicio, y vamos a empezar a llamar las cosas por su nombre. El abandono absoluto al que nos tienen sometidos, por no decir marginados,
marginalización, por decir algo bastante más grave. Es verdad, don Germán, que teniendo en cuenta el número de habitantes que tiene Monforte debería contar con más servicios dignos. Es decir, mire, en nuestra humilde opinión, debería contar con una guardería infantil de titularidad autonómica con plazos suficientes, nadie lo duda. Debería contar con unos servicios de atención primaria con una plantilla profesional completa. Debería contar con especialistas suficientes para prestar atención que se merece la ciudadanía de Monforte y la comarca que realmente merecen. Con un servicio de atención temprana adecuado, con los profesionales suficientes y necesarios para atender niños y niñas que lo necesitan. Y con otros tantos servicios que no le enumero porque estaría hablando aquí hasta el próximo pleno. Hasta el próximo. Me pillarían aquí diciendo todo lo que la Xunta nos tendría que instalar y lo que no pone. Lo que sí es un despropósito, entiendo yo, es que como representante de los votantes de una ciudad cuyos votos se encuentran aquí, en este salón de plenos, formando parte de la corporación municipal, que esgrima en su moción las inversiones millonarias que ha conseguido este alcalde a través de mucho trabajo y de muchas horas de dedicación, esfuerzo para el bienestar de los monfortinos y ciudadanos de Monforte. Esta afirmación, a este equipo de gobierno le produce una perplejidad de todo incomprensible, cuando además se jactan de manifestar siempre que tienen ocasión, que todo lo que venga y sea bueno para Monforte lo apoyarán. Una vez más, tenemos que decir que gracias al trabajo de este alcalde y las inversiones efectivamente millonarias se consigue del gobierno central, esta ciudad está cambiando. Porque si esperamos que la Xunta de Galicia conceda algún dinero para inversiones en Monforte, no podríamos hacer ninguno de los grandes proyectos desarrollados en estos años. Y luego, en mi segunda intervención, le manifestaré lo que es necesario para ese centro de atención temprana. Y verá usted que esa subvención de 12.000 euros no cubre ni el sueldo de uno solo de los profesionales que tendrían que venir a cubrirla. Y luego diré yo lo que se necesita para un centro de atención temprana. Empezando por terapeuta, fisioterapia infantil, logopeda, pedagogo, psicólogo, pediatras, neuropediatras, fonía, rehabilitador infantil, etcétera, etcétera, etcétera. Y nos quieren ahora decir que con 12.000 euros lo vamos a solucionar. Y por supuesto, el PP cuando trataba de instalar la Xunta de Galicia no lo hacía. Ahora sí, ahora votan a favor de la moción que usted presenta. Eso es todo de momento. Moitas gracias. Don Germán, segundo turno. Sí, vamos a ver, isto que comenta do pleno do 28 de febreiro de 2022, sometida o asunto a votación, apróbase por unanimidade dos concelleiros AS do Grupo Municipal Socialista, dos concelleiros AS do Grupo Municipal Popular e dos concelleiros do Grupo Mixto. Pero mire, nós estamos sempre co mismo. A nós o que nos gustaría é que nos acollésemos a posibilidade de que a Xunta de Galicia nos financiase 12.000 euros e, ademais, saben vostedes que todo iso que enumera que efectivamente necesitamos máis xente no hospital, necesitamos unha guardería ou o que sexa, nós sempre votamos a favor, non o pode decir. Non sei se nos queren gañar, pero se vostedes queren ler, a nós, polo menos, o que votamos a favor e o que votamos en contra, sí que sempre o poñen ben, entón non sei a que ven este outro tema. É certo que a Xunta de Galicia está incumplindo, pero tamén nos gustaría que nos explicasen cando lle pediron, que lle contestaron e como vai ser, porque é certo que a Xunta de Galicia pois ou nos trata mal ou nos maltrata, como lle queiran chamar, pero o tema é que ou ben porque vostedes non o piden, ou ben porque a Xunta de Galicia non nos lo dá, o que os padecemos somos nós, os monfortinos, somos os que temos este problema, tanto no tema da guardería, que os nosos pequenos teñen que andar por as guarderías do redor, non temos piscinas municipais porque non nos la puxa a Xunta de Galicia e tamén temos que andar por aí, non temos unha atención temprana e temos que ir a Quiroga ou temos que ir a Soedo ou a donde haxa. Entonces, se nos queren explicar todo eso, pues tamén nos lo poden explicar, pero tamén é certo que non nos poden falar de competencias impropias porque vostedes gastaron 270.000 euros en arranxar uns campos de fútbol, 15.000 no Colexio da Gándara. Ollo, quedando claro que todo isto, nós non estamos en contra de que se gaste, porque senón parece que estamos en contra dos escolapios, parece que estamos en contra da Gándara. Non. Nós o que decimos é que este equipo de goberno prioriza no que lle dá a gana. Pois priorizou agora en 286.000 euros dun aeródromo que debe ser para 20 ou 30 e 300 ou 500 que veñen de fora. Pois hai moitísimas cousas máis importantes. 5 millóns de euros para unha piscina de 15.000 metros, perdón, para unha piscina, para unha playa de 15.000 metros cuadrados, pois o mellor é mellor ter un centro de atención temprana. Entonces, é máis dese tema. Pero, de todas formas, nós o único que pedimos aquí, que non sei se o leu vostede, é que se realicen as xestións necesarias para poñer en funcionamento unha unidade e aproveitando as subvencións publicadas pola Xunta de Galicia para esta finalidade. Son 294.000 euros.
Non podemos estar chorando que nos van a levar 100.000 euros e despois que veñen o millor a posibilidade de ter 295.000 euros en subvencións e que vostedes non nos collan porque non nos queren chamar. Entón, se fan o favor, explíquenos... Gracias. A usted. Moitas gracias, señor Loaces. Renuncio ao turno. Doña Luisa. Bueno, yo solo tengo una pregunta que hacer, ya que el solicitar una subvención es un trámite administrativo y simple. Tengo una pregunta hacia ustedes. Si en el Gobierno estuviese el PSOE, ¿ustedes solicitarían esas ayudas? Gracias. Muchas gracias, doña María Luisa. Señor Torres. Señor alcalde, doña María Luisa, mire, si usted necesita un coche para desplazarse, una subvención por una rueda no vale para nada, que es lo que nos ofrece la Xunta de Galicia, para echar una rueda, ¿entiende? Entonces, con la rueda pues no la podemos llevar, dejar en el brazo o coger el volante y moverlo, pero no vamos a ningún lado. Mire, vamos a ver, sobre la subvención famosa. Para que el centro de atención temprana funcione, y tomando las palabras para el número de habitantes que tiene Monforte de Lemos, se necesitaría como mínimo no solo un profesional, sea terapeuta, logopeda, fisioterapeuta, sino que además, ya que el colectivo que tienen que atender debe actuar en varios campos, me refiero a terapeuta, fisioterapia infantil, logopeda, pedagogo, psicólogo, pediatras, neuropediatras, foniatra, rehabilitador infantil, profesional de educación especial, trabajo social, educadora social, etcétera, etcétera, etcétera. Eso es un centro de atención temprana. Lo otro es el parche de la rueda, María Luisa, doña María Luisa. No soy ni yo ni este equipo de gobierno el que determina la profesionalidad que deben intervenir estos niños o niñas, sino que lo dice la Asociación Gallega de Atención Temprana. No me lo estoy inventando yo. Es un dato que he tomado de quien sabe lo que dice. Las necesidades de estos niños y niñas son muy diversas, por lo que se necesitaría la implicación de contratación de varios profesionales que de lejos llegan a los 12.000 euros que recoge el orden al que usted hace referencia. A no ser que usted quiera prestar una atención deficitaria, nada efectiva, y decir que ya se presta y que además la suma el Consello, y a mayores hay que añadir los costes de personal, la construcción o alquiler de un local que cumpla con los requisitos que mínimamente se necesitan para prestar esta ayuda a estos niños, los suministros y servicios que deben prestar a dicho centro. Claro que hay otra cosa, es prestar atención sin calidad, como se está haciendo en diferentes uniones de concellos, que ahora están viendo desbordados por carecer de la cartelera de profesionales suficientes y por carecer de recursos justos y necesarios. Pero bueno, esta es la forma de actuar que tiene la Xunta de Galicia y ya estamos acostumbrados. Estamos acostumbrados. Ese es, don Germán, 12.000 euros, el 50% del sueldo aproximado de cualquiera de los especialistas con lo que debería contar un centro de atención temprana, con uno solo. El resto lo debería pagar el Concello, entendemos que sí, sin tener por qué, porque además no tenemos capacidad, sin que por estas centros sanitarios deben ser atendidas por un servicio público y no por el ayuntamiento. Esto no va de guerras o enfrentamientos entre administraciones ni partidos, don Germán, esto va de sentido común. Yo creo que debemos aparcar el oportunismo y la demagogia en la que navega el PP con estas cosas y no sumarnos a ella. Hay que actuar con más seriedad. Como encima no vamos a apoyar esta moción, porque si la Xunta de Galicia maltrata o discrimina a todos los monfortinos y además aquí a los demás desfavorecidos y a los que más lo necesitan, no puede ser con la complicidad de los que pretenden pedirle al Concello que asuma las competencias de aquello en lo que la Xunta nos abandona para dar un servicio deficitario y que escapa a nuestras posibilidades. Eso no es lo correcto, ni lo justo, ni lo necesario. Nada máis. Gracias. Rematou o seu tempo. Don Germán, turno de peche. Nada máis, dar gracias aos que van a votar a favor e sinto por os que van a votar en contra. Nada máis. Pues gracias, don Germán. Como parece que non sabemos moi ben de que vai isto, doña Luisa, se voulle dicir o que dice, e os coitei a usted con todo o respeto, non faga usted muecas, porque para iso está o circo, para facer muecas está o circo. Sí, estás con un caramelo, sí, ya vin dar a volta ao caramelo, sí, xa vin. Mire, non sei se lle vale, igual non lle vale, pero hai unha asociación que se chama Asociación Galega de Atención Temperá. E a Asociación Galega de Atención Temperá dice que para que un centro de atención temperá este completo, ten que ter, pois o que dice aquí un pouco así de prensa don Iván, que non se coiteu ben, ten que ter un terapeuta, un fisioterapeuta infantil, un logopeda, un pedagogo, isto poño usted un masculino ou un femenino, un psicólogo, pediatras, neuropediatras, foniatra, rehabilitador infantil, profesional de educación especial, traballo social, educadora social, etc. É dicir,
isto é o que propón don Germán que nos fagamos aquí en Monforte. Pero vamos a ver. Ustedes saben que a Xunta ten no Hospital de Burela funcionando un centro de atención temperá. Ustedes saben que ten no ULA un centro de atención temperá. E agora me están ustedes dicindo que Monforte non pode ter igual que en Burela un centro de atención temperá. Pero é que estamos xogando aquí. E temos que facer parvo o Concello para salvarlle a cara á Xunta. En que nos está axudando a Xunta a nós. E non é por non pedirlo, porque depois xa lle contarei unha cousa que tamén nos chegou. Non é por non pedirlo. Así que, en fin, e logo, é que é curioso. Fai un poquinho doña Cate, pasa que dalle igual, mas dá. O caso é o caso. Falaba antes, cando foi do lixo, doña Cate, de que, bueno, a competencia do lixo era municipal. Efectivamente, a competencia da recollida do lixo é municipal. O que non é municipal é a competencia de poñer os prezos en Sogama. Iso non é municipal. É a doña Cate. E se hai competencia municipal para a recollida do lixo, tamén é competencia da Xunta para poñer o centro de atención temperá. Que sí que é competencia da Xunta, non é dos concellos. Así que, mira como cando lle convén vai pola vía da competencia. O que pasa é que para isto non lle vale. Valíalle para o lixo, pero para isto non lle vale. E dicía vostede que a Xunta vai invertir non sei quanto. Pois terá que invertir máis, porque que quera parece diñeiro, porque quera parece diñeiro, que invirta máis. E eu diríalle, mira, vaya usted mirar os problemas que teñen os concellos amigos que entraron nesta rede e que agora non dan xestionado, non saben que facer. Non saben que facer, pasa que están hasta aquí e van aguantando porque, claro, como son afines, pues esas cositas que hai que hacer. Pero vaya usted por ali e pregúntelles a ver que lle contan. E eu sei digo unha cousa, o Concello de Monforte non vai caer na trampa. Non vai a caer na trampa porque xa está ben de que sumamos competencias impropias que non son nosas, que son da Xunta de Galicia. Xa está ben. Xa está ben. E vou dicir outra cousa máis. Mira, usted facía unha pregunta e dicía, se o gobernar o PSOE, ustedes farían o mismo, non pedirían. Mira, se o gobernar o PSOE non me cabe ninguna dúda que eu xestionaría que poñera aquí ese centro de atención temperá e a guardería. As dúas cousas. Non está usted ninguna dúda. Igual que estamos invertindo, ahora mismo, que aprobamos hoxe aquí, sabe canto de inversión é? Estas modificacións e renumeracións, 17 millóns de euros. Fíxese vostede se a Xunta fixera o mesmo esforzo en Monforte. Xa non digo máis, o mesmo. Entende? Porque hai 5 millóns de depuradora do polígono, porque hai 7 dos pasos a nivel, hai 2,5 no tema do saneamento, etcétera, etcétera. Oiga, pero por que non famos tedes o mesmo esforzo? Claro, fíxese como uns facemos xestión diante do goberno, que vostedes, ao revés, lle chaman amigo, non lle chamamos nin amigo, nos gestionamos. Para que invirta aquí, está invertindo. Está invertindo. E nós non faríamos, desde logo, o que fixo doña Cate. Eso non faríamos, xa yo digo. Que aquí resulta que apoia, lle parece bien, non sei quanto, a Estrada do Morín e a Estrada de Chantada, amigo, chega ao Parlamento de Galicia e vota en contra. Que espectáculo. Si, explico o que queira. Usted votou en contra de que a Xunta asumira a Rúa Morín, que é súa, e asumira a Rúa Chantada, que é súa. Aquí fai unha cousa e ali fai outra. Eso nós non o faríamos, ou non o probaríamos aquí, ou non o probaríamos ali. Pero dicir unha cosa populista en un sitio porque conviene, e logo cando toca, fai o contrario, amigo, aí algo falla, Eso sí que non o faríamos. E logo, don Germán, o acordo comunicouse a Xunta de Galicia, o acordo comunicouse, e a Xunta fixo oídos sordos. Nin contestou. Non é que fixera algo, é que nin contestou. E logo, dice vostede, vostedes priorizan o que queren. Home, nos priorizamos o noso programa porque para iso ganamos as eleccións. Non nos priorizar o de vostede. Así que, por lo tanto, en aquilo que sí é nosa competencia, no que sí é nosa competencia, pois claro que a priorizamos, lógicamente. Non podía ser de outra maneira. Así que, rematado o debate do punto número 11,
que a proposta desperta moi forte para a creación dunha unidade de atención temperá, sometémola a votación. Votos a favor. 7 votos a favor, votos en contra, 10 votos en contra, queda rexeitada esta proposta. Punto número 12, tamén unha moción desperta moi forte grupo mixto para dotar ao Concello dun secretario e interventor a tempo completo. Dictamen da Comisión, por favor. O asunto foi dictaminado favorablemente cun voto a favor do concelleiro Desperta Monforte Grupo Mixto e 9 abstencións dos concelleiros do Grupo Municipal Socialista, Grupo Municipal Popular e os concelleiros do Grupo Municipal do BNG. Moitas gracias, señora secretaria. Don Germán, ten a palabra. Sin nada, vou a retirar, vale? Que retira o qué? A moción, que retira. Bueno, moi ben. Pois nada. Queda retirada a moción, por lo tanto non se debate este punto. Creo que estuvo acertado. Pasamos ao punto número 13, que é unha moción do Partido Popular para instar ao Concello a realizar labores de limpeza e mantemento do mirador do Duque e potenciar a creación dun outro mirador no municipio. Dictamen da Comisión, por favor. O dictamen é favorable á proposta con 3 votos a favor dos concelleiros do Grupo Municipal Popular e do concelleiro Desperta Monforte, Grupo Mixto, e 7 abstencións dos concelleiros do Grupo Municipal Socialista e do concelleiro do Grupo Municipal do BNG. Moitas gracias, señora secretaria. Don José Luis, ten a palabra. Moitas gracias, boas tardes a todos. Vamos a ver, o mirador do Duque sufriu unha profunda transformación inaugurado no verano de 2019 que, promovida polo Concello, contou coa colaboración económica da Xunta de Galicia, exemplificando o importante que é a colaboración das distintas administracións na mellora dos concellos. Con esta obra ampliouse a infraestructura e mellorouse a sinalización, converténdose na actualidade nun referente dos miradouros da Ribeira Sacra e no punto turístico moi importante para o municipio. Recentemente este grupo comprobou que non existe unha limpeza xeitada desta infraestructura, ademais de faltar elementos como bancos e quizás desapareceron por vandalismo e non foron repostos. Por outra banda, o éxito de visitas que ten o miradoiro non só justifica a súa constante limpeza e mantenimento, senón que tamén a posible creación doutro punto dentro do municipio que tamén cumpra as funcións de miradoiro, sen ter que ser con vistas ao río, pois o noso municipio consta de espacios suficientes que poderían albergar unha infraestructura similar. Por todo exposto, o Grupo Municipal Popular presenta ante o Pleno da Corporación Municipal a seguinte proposta de acordos: que se millore por parte do Concello as labores de limpeza e mantemento do mirador do Duque e se comece a traballar para o establecemento de outro miradouro noutro punto do municipio. Moitas gracias. Moitas gracias, José Luis. Don Germán. Sí, moi brevemente, nos vamos a apoiar esta moción porque efectivamente entendemos que, como todo, é mellorable ese mantemento. Sí que é certo que estes miradores acaban sendo referentes para os turistas en moitísimas visitas que nos fan. Tamén é certo que outro mirador sí, pero non é menos certo que nós pedimos unha ruta de sendeirismo que é bastante máis sinxelo e máis barato. Creo que non é ningunha das prioridades que en este caso teñen dende o equipo de goberno. Se me permite o señor alcalde, dicía vostede que levaban no seu programa, hai moitas cousas que non están dentro do seu programa porque eu teño, e ademais fago, leo de vez en cando, sí que as fan. Entonces, vostedes teñen unhas prioridades, unhas cousas que van no programa e outras prioridades que fan, pois porque lles interesa políticamente ou polo que sexa. A mí non me teñen que explicar. Moitas gracias. Moitas gracias. Como usted fai referencia, pues claro, lógicamente non vamos a preguntar a usted o que vamos a facer. Claro, que lle parece? Cando este goberne tampouco non vai preguntar a nós. Que será a próxima del mandato, seguro. Señor Loaces. Pois, nada, nos xa anunciamos que vamos a votar en contra por varios motivos. O primeiro é que temos un concepto e unha política con respecto ao turismo bastante diferente. Nos apostamos por un turismo sostible
Entre os principios do turismo sostible, entre outros, está o respeto polo medio ambiente, responsabilidade social, viabilidade económica, educación e conciencia, e creo que a creación dun miradoiro non responde a ningún destes principios. Outro dos puntos polo que vamos a votar en contra é porque entendemos que a creación dun miradoiro que pode costar miles de euros apenas tería retorno para a ciudadanía. Creo que o tema dos miradoiros xa está moi traballado na Ribeira Sacra. É certo que disponse de moitos miradoiros e moi bons, pero, bueno, creemos que eso serían moitos cartos para moi pouco retorno. Despois, outra dos motivos é que creo que isto, o primeiro punto podría ser un rogo, e o segundo é faime algo aquí sin ningún tipo de concreción, ou seja, é un pouco, non sei, me parece bastante pouco traballada a moción. Non sei se realmente o miradoiro do Duque está en tan lamentable estado como para traer unha moción deste tipo. Xa lle digo, pareceme a primeiro punto pareceme un robo, e o segundo, pois, que me fagas o traballo. Gracias. Gracias, señor Loaces. Don Iván Torres, tenga palabra. Muchas gracias. Coincido plenamente con lo que ha dicho el portavoz del BNG y más que le diré, pero fíjese una cosa, lo que es de campeonatos que usted inicie su andadura de su moción hablando de lo importante que es la colaboración entre administraciones. ¿Dónde estaba usted en el debate que acabamos de tener aquí sobre el centro de atención temprana y todo lo que se ha dicho? La colaboración entre administraciones. Que lo diga usted viniendo, actuando como portavoz del PP, es poco menos que insultarnos a la inteligencia a todos. Mire una cosa, le voy a hacer simplemente un poco de recorrido histórico de lo que ha visto aquí, para tratar de recordar cómo se sufragó este mirador único del concello de Monforte de Lemos, el mirador del Duque. Lo que hoy conocemos como mirador del Duque contaba con una instalación destartalada y peligrosa porque estaban las tablas podridas, la protección era defectuosa e incluso en un tramo inexistente. Y fue precisamente este alcalde y no otro el que hizo este espacio un lugar de lujo para poder admirar el paisaje espectacular de la Ribeira Sacra, que permite ver el río arriba, río abajo, y así como Castro Caldelas y los espacios donde se trabaja la viticultura llamada heroica. Por lo tanto, permite que sea el mirador más admirado por todos los visitantes y el más concurrido, sin lugar a dudas. Es un espacio que está cuidado permanentemente y por eso nos llama mucho la atención esta moción que usted presenta. Es cierto que ya deberíamos estar acostumbrados a este catastrofismo recurrente de sus propuestas hasta la saciedad en todo lo que hace referencia a nuestra ciudad. Parece que ustedes son de estos tíos que están buscando el gusanito en la manzana para decir, fíjate qué podrido está todo, ¿verdad? Mire, yo no puedo permitirle que califique este enclave como un lugar abandonado porque está en perfecto estado. Y además, es un empeño de este alcalde que una vez a la semana, o bien el concejal de servicios o bien personal de este concello acude allí para ver el estado, tanto de las instalaciones como de la maleza. Igual resulta que el día que fue usted no coincidieron, pero la realidad es esa. Fíjese lo que le digo, una vez a la semana. Es más, no se olvide usted de que este año la lluvia, durante unos meses, no nos ha abandonado. Por eso, además de no salir los tomates a los que tenemos huerta, ¿no entiende? Que se lleva la flor de tomate, no germina si llueve. Además de eso, provoca, con la salida del sol, un gran crecimiento de hierba y, por tanto, de la maleza. Pese a ello, siempre se intenta tener este mirador en perfecto estado. Y creo que hasta ahora, a pesar de lo que usted dice, lo hemos conseguido. Y eso se lo aseguro porque, como le dije, este mirador fue una obra única y exclusiva de este alcalde. Por tal motivo, como usted comprenderá, después de lo que le he dicho, huelga decir que nuestro voto va a ser en contra. De momento, eso es todo, nada más. Gracias, señor Torres. Don José Luis, segundo turno. Moitas gracias. Bueno, voulle contestar ao señor Loaces, porque as mocións diles do BNG moi traballadas non son porque ainda non chegan nin a media folla. Entonces, moi traballadas non son, pero tamén quero dicir que é importantísimo o retorno económico non é solamente que o visitante veña e pague un ticket ou unha entrada en algún sitio, sino que o retorno económico é de cara aos negocios, é de cara á hostelería, de cara ao comercio, e todo o que sea poder axudar a que a influencia na Ribeira Sacra de visitantes veñan, eso é sempre de poder apoiar. Non só que veñan unha vez, porque se veñan unha vez e quedan descontentos ou non transmiten
ou non transmiten, o de poder volver outra vez, pois de pouco importa que veña o turismo unha vez. E para iso teremos que ter a cidade acondicionada o mellor posible para poder atraer o turismo. Nós consideramos que todo o que sea, digo, miradores, como todo o que sea a belleza ou a beleza da cidade, pois eso conleva que o turismo na Ribeira Sacra, que temos un paisaxe super importante, e que temos que seguir potenciando, e todo o que sea poder colaborar, pois é que estea todo en maior medida o máis atractivo posible, pois eu creo que non é só facer caixa, como dice vostede, que a caixa é crear riqueza en todos os comercios, en todos os negocios e todas as empresas que hai en Monforte. Entonces, eso é contestarlle ao señor Luaces. Para contestarlle ao señor Torres, efectivamente. Entonces, bueno, que nós sempre poñemos e dicimos que toda a máxima colaboración que se teña desde o Concello, que a Xunta de Galicia se pidan as subvencións, pois eu creo que a Xunta de Galicia dá subvención a todo o que se solicita por normativa, porque vostedes tamén solicitan unha subvención para o Obradoiro do Emprego. Claro, é unha colaboración máxima que a Xunta de Galicia. Entonces, como ese, tamén solicitan outras subvencións que tamén lle aproba a Xunta de Galicia e que lle aproba por normativa para todos os concellos. Entonces, eu creo que debemos mimar e potenciar o que temos, o máximo que temos aquí, cuidalo, e sí que é verdad que este ano foi un ano que as condicións climatolóxicas non axudaron moito, e sí que foi un ano que a erva medrou máis do que é habitual noutros anos, pero temos que intentar ter a cidade o máis bonita e o máis conservada posible. Moitas gracias. Muchas gracias, don Germán. Segundo turno. Sí, nada, só aproveitar para comentar, se me permite o señor alcalde, que eu, por exemplo, que non fago ninguna moción, moléstame sobre maneira que estén todo o rato con que se unhas mocións son boísimas, se unha corta e pega, se a outra é malísima. O certo é que eu, como mínimo, pediría todo o respeto do mundo, polo menos para os compañeiros meus de Desperta Monforte, que son os que fan as mocións, porque me parecen todas interesantísimas. De feito, mandaronme retirar esta, así o fixen, pero a outra que se decía vostede dun corta e pega, ou que sexa, preguntareille, pero que me parece unha normalidade estar todo o rato dicindo que si son moi profundas, si son pouco profundas, se o pensamos moito, se non o pensamos moito, etc. Gustaríame que lle deran unha volta a iso, máis nada, gracias. Muchas gracias, don Germán. Señor Luaces. Sí, bueno, pues contestando un pouco tamén a don Germán, eu creo que hai cousas que se deben ter en unha moción, cousas que se deben ter en un rogo, cousas que se deben ter nunha pregunta. Isto me parece que o primeiro punto é un rogo que se limpe un camiño, que se limpe un determinado cousa, e o segundo, digo, que me parece que comeza a traballar na creación dun miradoiro. Me parece algo moi aleatorio. Nos, nas nosas mocións, pedimos medidas concretas, da igual o número de páxinas que teñan, poño a letra máis grande, se quere, para que salgan máis páxinas. É ao que me refiro no tema de traballar a moción, non outra cousa. O número de páxinas non indica o traballo da moción. Medidas concretas. Si sei que o retorno non é só sacar un tique e que fagan caixas, pero me refiro que o gasto que suporía a creación dun miradoiro non son 1.000 euros nin 2.000 euros, serían moitos cartos e creo que non terían o retorno suficiente, aparte de decir que xa hai moitos miradoiros na Ribeira Sacra e que non son modelo turístico e outro que non é o modelo de miradoiros. Nada máis, moitas grazas. Muchas gracias, señor Luaces. Señor Torres, segundo turno. Nada, simplemente decir que yo las mociones, no sé, que si se refería el señor portavoz de Desperta Monforte a lo que se dijo en la anterior, está fuera del, me imagino. Vale, pues mire, yo le pediría en primer lugar que se ajuste usted a lo que es el contenido del debate, que es lo correcto, ¿no? Ahora, con respecto a eso, a la alusión, le voy a decir una cosa. Yo, mientras califique la moción, lo hago como me parece conveniente. Yo lo que no califico son las personas. Ahora, si lo que usted hace un corte-pega, yo lo veo y lo digo. No tengo que mirarme nada. Igual se lo tiene que mirar el que le escribió ahora fuera de tiempo. Le dije, oye, dile esto que se te quedó antes sin decir. Bueno, pues dígale que yo califico como me parece conveniente, pero que sea dentro del riguroso turno que le corresponde al debate de cada moción, ¿no?
Nada más. Y con respecto a la moción, pues ya dije que vamos a votar en contra. No voy a entrar ya en eso de la colaboración entre administraciones porque me parece poco menos que risible que desde el PP se nos hable de colaboración entre administraciones con la discriminación y el abuso que están cometiendo, y no con este ayuntamiento, sino con lo que en realidad importa, que son los ciudadanos de esta localidad. Nada más, eso es todo. Don Iván, chamolle a atención porque isto non é unha localidade. Isto é unha ciudad. Usted perdone. Isto é unha ciudad. Retiro lo de localidad y como digo que estamos en una ciudad. Turno de peche, don José Luis. Renunciar. ¿Cómo? Perdón, renuncio ao turno de peche. Por eso os estou preguntando. Bueno, eu non sei quen lle informou a vostedes, non quen lle fixo a moción, quen nos informou, porque eu me pedín, cando vin eso, pedín que me fixeran fotos de todos os ángulos do mirador. Pode pasar unha restra de fotos, e aquí o que vostede dice non aparece por ningún lado, salvo que queira que tamén desbrozamos as ladeiras, pero claro, hasta aí non vamos chegar, xa yo digo, E dice vostede que colaborou a Xunta. Home, sí, deu unha axuda naquele momento, pero moi pequena, xa yo digo, e ademais non andamos, e máis, viñeran a visitala, viñeran a visitar. E xa lle digo unha cuestión. A Xunta de Galicia, cando mete algo en vivenda, non son fondos propios, son dos fondos que recibe do Estado e non o cita, ni siquiera nas convocatorias, que ten obligación legal, e non o fai. Así que non me veña usted con eses contos, porque non lles vou a creer. E logo, mire que curioso, que despois vou a dar conta formalmente para que o señor secretario faga constar en acta. Pero vou informar desto, ves? Isto é unha notificación desestimatoria da Xunta de Galicia. E sabe vostede de que? Pois mire, é o seguinte. Nosotros, como xa están comentando, porque están comentando incluso aquí neste pleno, de facer un miradoiro desde Ribasaltas á parte, desde Ribasaltas ao San Mateo. Hai un pliegue no camiño que, bueno, pues quedaría un bonito mirador, cada un ten a súa opinión, non quedaría mal. Bueno, pues resulta que se solicitou para facer o mirador nese pliegue, non, que é unha curva así do camiño, e este aquí que, como casi sempre, no 98% dos casos, nos dicen que non, pero non nos dicen o porqué. Non acadou a puntuación suficiente. Ora, cal é o baremo, como bareman, como fan... Eso non sabemos, desconocemos todo eso. Só sabemos que non temos a puntuación suficiente. Que é curioso. Non temos a puntuación suficiente. Vostede poñía un exemplo, antes, o Obradoiro. A nos ten pasado que sabe vostede que resolven 2 veces ao ano. A mesma solicitude na primeira non a teñen dado e a segunda, supoño que valorarían os mismos se non lo deron. Entón, que pasa? Variou ou viñeron outros calificadores? Como foi eso? Pero é bon que sepan ustedes isto, porque que nos estén pedindo que fagamos un mirador, que o teñamos solicitado, que non lo deneguen, digan ya a Xunta que non lo concedan. Díganos a Xunta, xa yo dixen, é como que yo diga se yo pedín. Este de verdad que non é razona. Usted está pensando o que dice. Non pensa o que dice. Se pensara o que dice non dicía eso. Claro, xa lle dixen porque yo pedí, senón non lle hubiera pedido. En fin, de verdad, en fin, eu creo que isto non dá máis de sí e, por tanto, sometemos a votación esta iniciativa do Grupo Popular en relación ao mirador do Duque e Alto Mirador. Dictamen, sometemos a votación. Votos a favor. 4 votos a favor, 5. O Germán tamén vota a favor do mirador Duque e de outra... pensei que había contradecido o que dicía antes, pero bueno, igual. 5 votos logo a favor. Votos en contra? 12 votos en contra. Queda rexeitada esta proposta do Grupo Popular. Pasamos ao punto número 14, que é outra moción do Grupo Popular para incremento de crédito presupuestario no programa de camiños veciñais e elaboración dun plan de conservación de camiños rurais. Dictamen da Comisión.
O dictamen é favorable á proposta con 2 votos a favor dos concelleiros do Grupo Municipal Popular e 8 abstencións dos concelleiros do Grupo Municipal Socialista, concelleiro do Grupo Municipal do BNG e concelleiro de Esperta Monforte. Muchas gracias. Para expoñer esta iniciativa ten a palabra don Emilio Iván. Boa tarde, presidente, concelleiros, funcionarios e público que nos acompaña. Os camiños rurais facilitan a accesibilidade e vertebración do territorio, así mesmo posibilitan o tránsito de maquinaria no entorno rural, favorecendo unha maior axilidade das operacións agrarias e dos desplazamentos entre parcelas. Todo elo contribúe a unha reducción de custos e con el un aumento da competitividade agraria e forestal. Como toda a infraestructura, os camiños rurais precisan dun mantenimento e dun acondicionamento para que poidan seguir cumprindo as súas funcións. A base principal para ter uns viales duradeiros e conservados é dispor dunhas gabias, unhas cunetas limpas e con capacidade suficiente para manter drenada a capa de rodadura do camiño. Unha visita pola rede viaria de camiños rurais do noso concello pon de manifesto a nula conservación que se fai das gabias. Os desbroces son nulos ou pouco frecuentes e as cunetas están cheas de terra maioritariamente. Os continuos desbroces en limpeza ou retirada do residuo incrementan o atoramento das mesmas, deixando de cumprir a súa función drenante. Mesmo a cantidade de materia orgánica acumulada nas gabias o único que fai é servir de alimento e sustrato para as ervas que medran máis e mellor nas mesmas. Por outra banda, podemos observar que a metade parte dos camiños do rural do noso concello teñen o seu asfaltado moi deteriorado, con presencias de gretas na capa de rodadura e mesmo fochancas de dimensións considerables. Somos conscientes que as características climáticas da nosa comarca, unido á falla da actuación de conservación nos viales das parroquias, orixinan que as gabias dos nosos camiños atopen taponadas de terra e de maleza e mesmo en algúns puntos sexan inexistentes e que sexa necesario realizar desbroces máis continuados e intensificar as actuacións de conservación da rede viaria. Analizando os orzamentos do Concello de Monforte para este ano, constátase que o programa de camiños veciñais dispón de 72.000 euros de crédito, de un total de 16 millóns que ten o noso orzamento. É dicir, o noso Concello soamente adica a conservación de camiños rurais o 0,5% do orzamento do Concello. Por todo o anterior, o Grupo Municipal do Partido Popular considera que se debe prestar maior atención á conservación dos camiños rurais e leva ao pleno a adopción dos seguintes acordos. Que nos seguintes períodos orzamentarios se incremente o crédito destinado á mellora e conservación dos camiños rurales e que se elabore un plan de conservación de camiños rurais para as parroquias de Monforte que contemple actuacións de limpeza de cunetas, reparacións e parcheos máis frecuentes e mesmo en anos con climatoloxía favorable para o desenvolvemento herbáceo como foi este, pois intensifiquen as laboras de desbroce. Nada máis. Muchas gracias, don Germán. Sí. Na comisión informativa xa votara a favor antes, igual que votei a favor agora. Esperta Monforte vai a votar a favor desto, porque efectivamente son 72.000 euros anuais para camiños vecinais, que é o 0,5% como ben dice, e despois, pois, calquera que siga un pouco os gastos do Concello, pois un 2% para aparcamentos de camións no polígono, un 2% para aeródromo, un 1,14% para asfaltado do mercado gandeiro. Efectivamente, as prioridades marcan as vostedes, pero está clarísimo que os camiños vecinais non son unha das prioridades deste equipo de goberno, que, por certo, gastos cartos, como xa lle dixen antes, efectivamente no que quere, tanto se está no seu programa, como cosas que non están e vostedes entenden que teñen que facer. O cal non quita que, efectivamente, cando menos é chamativo que gasten bastante menos en camiños vecinais con outras cosas que nós entendemos son bastante menos necesarias. Moitas gracias. Muchas gracias, don Germán. Emilio. Gracias. Ben, nos concordamos con esta iniciativa porque no pasado mandato pois trouxera algo parecido, non? Cando se nos enche a todos a boca de falar do rural, pois as administracións cada unha ten as súas competencias e neste caso, pois cando se reclama a Xunta, moitas veces pois estamos nese sentido, nesa dirección que ten moitas competencias e neste caso, pois as do Concello tamén ten que cumplirlas. Aprobouse fai pouco unha ordenanza ao respeito da saca de madeira que ven a paliar moitas veces os problemas que teñen estes camiños de roturas e agora tamén sabemos que está levando a cabo o inventario municipal de bens en donde supoño que aparecerán
todos os camiños que hai por aí, que a veces dicen, no, este non se pode reparar ou porque non é público, non é privado, ou limpar ou desbrozar. Espero que isto tamén axude a dar luz a isto e que se elabore ese plan de conservación, pois parecenos moi necesario. O primer punto casi que cando falamos de que se incremente ese crédito, ese orzamento, pois poñería no segundo punto que se elabore ese plan de conservación de camiños rurais e ao final pois poñelo e adoptalo do orzamento, porque tampouco podemos facer un plan se despois non orzamentamos ou non sacamos diñeiro para leválo a cabo. Por lo tanto, nosotros estamos a favor disto, porque algo que repercute favorablemente na vida da veciñanza do entorno rural, porque moitas veces pois se nos aboca e son veciños de Monforte, igual que os que viven no casco urbano, e a veces pois teñen que sufrir pois as calamidades do tempo, que hai máis broza que outros, os camiños e demais, pero que hai que ter pois agora, cando están deteriorados os camiños ou hai que limpalos, pois facer ese plan de actuación que non vai ser dun día para outro. E no tocante aos orzamentos, pois estamos no mes de xullo e supoño que se cumpre como todos os anos este goberno cos orzamentos, pois no mes de novembro ou decembro pois estará e é tempo máis que suficiente para levar a cabo ese plan. Mais nada. Gracias, don Emilio. Señor Torres. Sí, muchas gracias, señor alcalde. Bien, una cuestión previa. Yo creo que, en mi opinión, que lo que usted presenta como moción debería calificarse quizás más como un ruego. Sería la forma más adecuada de plantear esto, porque en realidad no es capricho, no es capricho nuestro, sino que no es una propuesta, moción con la pretensión de una actuación concreta. No me acuerdo, yo entiendo que usted habla de unas actuaciones presupuestarias, por lo tanto me imagino que se remite al presupuesto del año que viene, ¿verdad? Por lo tanto, no sé muy bien qué encaje tiene esto en una moción. No, para mí ninguno, desde luego, pero bueno, se lo voy a contestar como moción. A pesar de eso, en cualquier caso, me parece increíble que venga usted aquí con este ruego, moción, reclamando la colaboración de un plan de conservación de los caminos rurales, porque cuando ustedes estuvieron en el gobierno desatendieron totalmente esta conservación. Yo creo que nunca, y es comprobable, que nunca globalmente estuvieron tan bien los caminos municipales como desde que está acá de gobierno. Usted puede no reconocerlo, no seré yo quien le niegue a usted o le quite la capacidad de negar la realidad. Está en su derecho y yo no voy a ser quien se lo discuta. Ahora, la conservación de los caminos se hace tanto por medios propios como por medios ajenos para dispensar a los vecinos el mejor servicio. Puede haber baches, pero es que el 99% de los casos son provocados, como hablábamos antes, por las empresas de madera, por la falta de aviso. Cuando esto sucede, por eso, de ahí el objeto, ¿no?, de elaborar la ordenanza de la madera. Lo que sí no podemos permitir es que manifieste su moción pues una falta, la verdad, tan grande como que la mayor parte de los caminos municipales tienen el asfaltado muy deteriorado, porque lo cierto es que están mucho mejor, reitero, de lo que estaban cuando gobernaban tanto el PP como el BNG. Insisto, usted puede negar la realidad, está en su derecho. Yo tengo el mismo de recordarle que falta la verdad en su afirmación. Por lo tanto, no vamos a poder apoyar su moción porque estamos actuando correctamente, según nuestro criterio, en los caminos vecinales. Y tenemos una planificación muy clara para actuar en los mismos. Y por lo que dije con anterioridad, creo que no se ajusta a la realidad. Sin dejar de destacar, tocar nada más el tema de que lo que pide aquí de modificaciones presupuestarias, yo entiendo que sería con cargo al presupuesto del año siguiente. Por lo tanto, entiendo que es más un ruego que una moción propiamente hecha. Y eso es todo de momento. Gracias, señor Torres. Don Iván, segundo turno. Bueno, nada, moi breve. É moi fácil botar as culpas sempre aos demais, pero casi volvo a repetir, señor Iván, que hai que ler un pouco as mocións, porque no punto 1 dígolle que nos seguintes períodos orzamentarios, venga un pouco a que acaba de comentar agora, de que dice, se entende que será para os seguintes períodos orzamentarios. É curioso tamén facer un recalco de que, observando os últimos presupostos do Concello, dice usted ben, que vostedes, cando ustedes gobernaban, que fai 20 ou 24 anos que non goberna o PP aquí como para
para mandar a remañar os camiños. Pero observando nos últimos casi 10 anos, se ve como vai disminuindo na partida no programa de camiños rurales, como vai disminuindo o crédito que se vai destinando, co cual dá un pouco daquilo. Pero bueno. Tamén quería recalcar que creo que a concesionaria dispón de 2 tractores para efectuar os desbroces, que, a ver, se non sei, corríjame, porque, bueno, eu son un pouco inculto, porque, a ver, aquí a xente, por o que se estamos vendo neste pleno hoxe, pois, isto para ver aquí é que, a ver, non me considero, xa casi non me considero nin capacitado, porque estamos rellenos de ilustres criticando o que boamente fai alguén como representante de un determinado colectivo, dunha xente, e que nos estemos criticando se as mocións van ben, van mal, se isto vai mellor como ruego, se isto vai mellor como tal, que, bueno, discúlpeme un pouco esta observación, pero cada vez xa me estou acojonando máis, perdón a expresión, de estar rodeado de xente tan ilustre e tan preparada. Entonces, bueno, volvo ao tema. Que eu sepa, hai 2 tractores, que eu sepa, un New Holland e un John Deere, creo, que están dedicados, creo que todo o ano, a facer desbroces polos camiños. Corríxame se non é verdade isto. Entonces, se eses 2 tractores, que creo que están a disposición da concesionaria da limpeza, eses 2 tractores, si teóricamente poden traballar os 12 meses do ano, eu creo que poden facer moita labor, porque se no verao contratamos para facer os desbroces a 3 tractores, 3 desbrozadoras, que é o que vexo pasar, eu vivo no rural, entonces vexo pasar por ali os 3 tractores desbrozando, por un lado da cuneta, outro por outro, outro ao fondo, se estes 3 tractores son capaces de facer ese desbroce, ou desbrozar todos os viales en 2 meses, nós con 2 tractores, durante todo o ano, creo que se desbrozaban eses viales e moitos máis. Isto é un pouco unha observación de alguén así, xa digo, sin moitos conhecementos. E nada máis, simplemente, ao final a moción que buscamos é que, remarcar esa necesidade de limpar as cunetas, e xa máis que só desbrozar, limpar as cunetas, porque todo o que se corta, todo o que se desbroza, pois queda ali o que fai atoralo. Nada máis. Moitas gracias. Dedicado un turno de peche. Don Germán, renuncia. Don Emilio. Renuncia. Señor Torres. Muy brevemente. Don Iván dice que se acojona por estar usted rodeado de gente tan ilustre y tan preparada. Hombre, lo de preparada vale, lo de ilustre te pasaste un poco. Con lo de ilustre te pasaste. Pero bueno, yendo a lo que vamos. Se trata simplemente, mire, bromas aparte, se trata simplemente... Me deja Don Iván, un respetillo. Ahora que falaré eu deso, non se preocupe. Me deja continuar, mire. Para que se ría outro pouco. Simplemente decir una cosa, que nos puede parecer de broma, nos parece visible, pero lo que hay que hacer es preparar las cosas y saber que no estamos en una reunión de amigos, que esto tiene una forma procedimental de funcionar, porque el procedimiento es la forma de interdicción de la arbitrariedad, o de que cada uno diga lo que le da la gana, como le da la gana. Tiene unos cauces procedimentales, ¿vale? Y el procedimiento para lo que usted pide, en mi humilde opinión, y además se me lo confirma usted, porque ya ahora ha dejado claro que yo pensé que lo que podía ser un lapsus de hablar de lo que llama de los siguientes periodos orzamentarios, yo entiendo que la inconcreción de esto es un ruego, no es una moción, es una petición de actuación concreta de la Administración. Una moción es algo diferente. Y por muy ilustre o preparado que usted me considere, no vengo aquí a dar lecciones a nadie. Así que, si le parece bien, se informa usted y luego hablamos, ¿vale? Eso es todo, nada más. Muchas gracias, señor Torres. Turno de peche, don Iván. Renuncia ao turno. Renuncia ao turno de peche. Bueno. Pois mire, don Iván, por empezar polo final, aquí a súa compañeira de grupo, a súa portavoz, pode informarlle de que as iniciativas califícanse. E a veces non as califica igual co que as presenta. E iso é así. O sea, non todas as iniciativas valen para tramitar como se pretende a veces. Non todas. Iso é así. Tanto, eu non estou dicindo que sea boa, ni mala, ni regular. Estou dicindo que se califican e, evidentemente, cando hai unha cuestión que se pide, hombre, incluye usted no presupuesto, non sei que tal, ese é un ruego.
eso non é unha moción. Porque para iso tiña que vir usted e dicir, mira, hai estes camiños, costan tanto, incluye usted isto no presuposto. Iso é unha proposta concreta. E iso sí que é unha moción. O resto é un ruego. Pero máis alá de, como queira ver usted, é igual, cada un presenta as iniciativas que quere, só faltaría, e os demás debemos respetar. E nada máis. Outra cousa é calificalas, sí. Iso é así. Dice vostede, bueno, é que cada vez hai menos diñeiro nas partidas do rural. Ao mellor, sinceramente, de memoria non o sei, pero o que si sei é que, por exemplo, onde vive vostede, cando eu cheguei ao goberno, aquilo estaba como un patacal. Teño fotos de antes e de despois. Como un patacal, e baixar abaixo non lle conto. Bueno, pois aquilo fíxose de novo aos poucos meses, non me recordo cuántos, pero fíxose de novo aos poucos meses. Quixo eu querer facer despois, porque por aí pasa algunha maquinaria pesada e, bueno, pois terminan desfacéndose firme. Así que, iso é así. Así que, entre os medios propios e outros medios que conseguimos, o que facemos é gestionar ben. O que facemos é gestionar ben. Por certo, eu recordo, esta é unha anécdota, como vamos ben de tempo, da igual, eu aplico o reglamento nada máis. Como vamos ben de tempo, vou a decir, cando íbamos para conformar o goberno, alguén que se atreveu a decir é que vos non sabedes gobernar. Estaba presente, Iván estaba presente, Pilar estaba presente. E dixo, por excepción, dixo, bueno, ti un pouco. Pois máis nada, ni idea. Pois menos mal que non sabemos gobernar, porque o cambio que tuvo este Concello, por Dios, se mira que non é significativo. Así que gestionamos ben. Vostede fala dos tractores, non. A concesionaria ten un tractor. Un. O outro é un municipal vello, antigo, que tiña moitas averías e que está aí parado, que é un John Deere. E logo contratamos 3 a unha empresa. E despois, a ver, decía aquí don Iván, xente preparada así, outro calificativo non, pero o dice con humildade, o dice con humildade, sen ninguna presuntuosidade de ningún tipo. E, a ver, se a Xunta de Galicia nos aumentara ese PEIN que leva non sei cantos anos o Concello Forte dándolle para 2 anualidades 70.000 euros, para 2 anualidades, pois, home, supoño que a unha maneira de apoiar ao rural. Supoño. Se tivera un plan único, agora, no noso caso, plan de Diputación, como acaba de entrar a Diputación de Ourense por fin, ainda que é pequeniño, moito máis pequeniño que o de Lugo, pero entrou por fin, se a Xunta de Galicia o tuvera, o reparto sería con criterios objetivos, non como se está facendo agora. Mire usted os convenios que hai todo alrededor e os convenios que hai aquí. É evidente a discriminación. É evidente. E eu, vostedes non se me ten escoitado, pero incluso discriminan o tiro de cámara. Como estou presente aquí algún concejal, nunha presentación dunha obra, e resulta que no tiro de cámara saliu o letreiro de Monforte e cambiaron, giraron toda a tienda para que non saliera a tiro de cámara de Monforte. Hasta ese punto chegamos. Iso é enfermizo, don Iván. Iso é enfermizo. Porque non pode ser do partido que sea, da ideología que sea. Evidentemente vai a defender os seus postulados políticos. Pero, home, en fin. E logo, por favor, don José Luis, non lle quero chamar a atención. O que si están vostedes moi fastidiados polo éxito, pois vai a onde queira. Vai a onde queira. Usted vai a onde queira. Eu simplemente teño dereito polo reglamento. Sí, vai usted onde queira. Vai usted onde queira. E se ustedes saca eso, ustedes están fastidiados porque foi un éxito. Primeiro dixeron o que dixeron. Despois, dicían que non tuvera repercusións nos medios. Tuvo nos xornais galegos en todos. Na televisión, que mira que para que salga na televisión de Galicia algo de Concello de Monforte, tiene tela. E gravaron na estación de Ourense e gravaron aquí. E agora acaba de rematala nunha revista das demais tirada nacional, e se iso non é ter repercusión, que veña Dios e lo vea. Que Dios e lo vea. Así que, doña Cati, en fin,
Pero, bueno, para que estén informados, por eso deixamos aí, para que estén informados. Non pensamos que lle fastidiara tanto, pero, bueno. Sometemos a votación o punto número 14 do Partido Popular. Votos a favor. 7 votos a favor. Votos en contra. 10 votos en contra. Queda rexeitado esta iniciativa. Pasamos ao punto número 15, que é unha moción do BNG relativa á remunicipalización do servicio de abastecemento de auga. O ditamen da Comisión, por favor. O dictame é favorable, con 2 votos a favor dos concelleiros do Grupo Municipal do BNG e do concelleiro de Esperta Monforte, e 8 abstencións dos concelleiros do Grupo Municipal Socialista e os concelleiros do Grupo Municipal do Partido Popular. Muchas gracias, señora secretaria. Don Emilio. Gracias. Palabras de Di Stéfano, cortitas e al pie. O actual contrato do Servicio de Abastecemento de Auga, asinado no seu día con Aqualia, quedanlle menos de 2 anos de vixencia. Desde o Grupo Municipal do BNG entendemos que este servicio básico debe de ser unha xestión pública que, sin dúbida, optimizaría o seu funcionamento. Por este motivo, de cara a coñecer ata que punto interesa o Concello de Monforte a remunicipalización deste servizo, consideramos imprescindible o desenvolvemento dun informe técnico que valía a proposta ou, en caso contrario, que a desestime, evitando así unha decisión tan importante se limite a un simplemente criterio político. Por exposto, propoñemos o seguinte acordo: instar ao equipo de goberno municipal a elaborar un informe técnico sobre a viabilidade da remunicipalización do servicio de abastecemento de auga. Eu aquí non veño nesta iniciativa así cortiña e chea de contido, non veño a falar de tempos pretéritos, nin moito menos. Simplemente o que traemos, tense falado moito da auga e do servicio de auga nesta Cámara, por lo menos somente desde que eu son concelleiro, e antes ainda moito máis. Nos o que traemos é facer que o Concello faga con medios propios un servicio, un informe técnico de si é posible que a auga sea de servicio de xestión directa, como facer agora pois cos traballadores, económicamente, a viabilidade económica, todo iso, para que non sexa pois un pensamento simplemente do BNG ou do equipo de goberno, do PP ou de quen sea, dicir, vamos a remunicipalizala. Sí ou non, en base a un estudio técnico. Porque sabemos que quedan 2 anos escasos de contrato, e habrá que ir tomando medidas pouco a pouco, saber se vamos a facer de xestión pública ou directa ou seguir con unha empresa externalizalo. Entonces creemos que se debe de facer ese estudio técnico para que, no caso de que alguén queira facelo, pois tiña unha base solvente para valorala. Creemos que se debe facer este estudio antes de pensar en facer outro contrato, por si é posible, viable ou queremos facelo. E non quero estender moito máis porque a iniciativa, repito, a veces as iniciativas por ser curtas non deixan de ser interesantes, e o que queremos é eso, que o Concello faga con medios propios ou como determine, digo medios propios por aquilo de que non me boten en cara de que ese informe custa cartos externalizalo. Xa sabemos que se fan os técnicos municipales van sacar tempo de outras cousas e ao fin e ao cabo tamén se traducen cartos, entendémoslo perfectamente, pero creo que se debe de facer iso para que nun futuro, non moi lexos, pois pensar en que ese servicio sexa de xestión pública. Por qué? Porque sabemos que non vamos, non se vai a nos apogamos por iso, porque se faga de xestión directa. Outra cousa é que o informe nos diga que é imposible ou que é inviable. Despois debatiremoslo cando toque. Creemos que de xestión directa que é viable, porque se para unha empresa que dá beneficios un contrato da auga, este contrato tan manido, como dixen antes no seu día, e feito como está redactado, que é prácticamente imposible sin ter que ir a xuicio, meterlle man ese contrato, se foronse a xuicio, granose pleitos, pero creemos que o futuro farase outro contrato, no caso de que non se sexa de xestión directa, e se correxirán esas eivas que ten este contrato, pero nos queremos falar de xestión directa. Por qué? Porque
Despois non temos que a quen botar a culpa, se é a Aqualia, se é outra empresa ou quen fose. Nós seremos os responsables, cando digo nós, falo do Concello, non quero dicir o BNG, non? Seremos os responsables do ben que funcione ou do mal que funcione, e todo o que o beneficio que xere o servizo de auga, pois poder revertilo todo, ou que revirta todo nas vías, nas conducións e no saneamento. Por lo tanto, creemos que, máis alá de que da opinión que ten o BNG sobre esa remunicipalización, o que se trae aquí non ten nada que ver con iso, simplemente ten que ver, pero non é a cuestión en sí, sino a cuestión é elaborar un informe onde nos diga como facelo en caso de haber que facelo de remunicipalizar, ou se é totalmente inviable, e que sean os técnicos que decidan, e que non decidan, sino que arroxen luz para despois as decisións políticas. Fanse así en todas isto cóstame que se fai así, todas as decisións políticas toman en base a uns informes técnicos, pero neste caso facelo por si se necesita facer esa remunicipalización antes de outro contrato. Máis nada, grazas. Moitas gracias, don Germán. Sí, moi brevemente, nos xa trouxemos aquí en varias ocasións o tema da remunicipalización deste servizo. Temos clarísimo dende Desperta Monforte que cando vostedes chegaron, pois este servicio xa estaba cedido a unha concesionaria, pero sí que é certo que agora xa hai que poñer en riba da mesa se se quere, como ben dice en este caso BNG, se se quere remunicipalizalo ou seguir pois con unha concesionaria. Entonces, sí estamos absolutamente de acordo en que se elabore un informe e que nos deixe claro o que dice o señor Emilio, efectivamente, como mínimo, o 6% de beneficio seguro que o teñen. Entonces, é casi imposible que un informe técnico, pois o mellor diga que non é moi viable. Gracias. Rematou. Gracias, don Germán. Por o Grupo Popular, creo que don José Luis. Sí, gracias. Bueno, o tema do abastecemento de auga na cidade de Monforte é un problema grave que está causando moito malestar en toda a cidadanía. Como ben é coñecido todos os monfortinos, os continuos cortes que temos no suministro de auga, a falta de presión que temos nas moitas parroquias, as continuas roturas de tubaxes, e temos como exemplo o que pasou estes días, o 24 e 25 de xullo, que estiveron moitas parroquias 2 días sen auga. Bueno, este é un servicio que está contratado a Aqualia, entón o responsable de que funcione ou de pedir explicacións a empresa que ten contratado de que funcione correctamente, pois é o propio Concello. Nós nesta moción non estamos nin a favor nin en contra de que se municipalice ou se externalice. A nós parecenos que está ben facer un estudio, pero eu creo que o estudio que temos que facer pois é un estudio dos problemas que temos no abastecemento de auga na cidade a día de hoxe, que obras e investimentos serían necesarios facer para que o servicio de abastecemento de auga non siga funcionando tan mal como funciona, un estudio de planificación a X anos vista para poder modernizalo e adecuar o servicio á poboación existente, xa que é un servicio, bueno, que todos sabemos que é moi costoso, tanto isto como o abastecemento como o saneamento, e cal sería o custe por unha parte das obras da explotación do servicio, é dicir, que hai unha parte de inversión e outra parte de explotación. Nós entendemos que ten que existir un equilibrio entre o monetario e o servicio, cunha optimización, como dicen vostedes. Polo tanto, nós, unha vez feito pois eses estudios, que sí que é un estudio que se non está feito, pois deberíase facer durante estes 2 anos, entonces valorar se despois municipalizalo ou externalizalo. Nós equivamos a abster nesta moción porque nin por municipalizalo vai ser mellor servicio, nin vai prestar mellor servicio se non se arranxan o mellor problemas existentes, ou por externalizalo, por vai seguir, ou por deixalo externalizado, tamén se poden mellorar os problemas existentes, dependerá un pouco do acordo, do estudio que se faga, do novo contrato que se faga, que a empresa que sexa. Nós non estamos nin a favor, nin en contra, nós estamos a favor de que os monfortinos teñan o mellor, teñamos, todos os monfortinos e monfortinas, teñamos o mellor servicio, e que teñamos un bon equilibrio entre o monetario e o servicio. Moitas gracias. Gracias, don Emilio. Señor Torres. Sí, muchas gracias. Yo estoy pasmado. ¿Usted les molesta que se diga que califiquen las cosas correctamente? Yo, toda la intervención que ha tenido usted, no sé qué tiene que ver con esta moción. De verdad, no sé si es una alternativa,
no lo sé. Hace usted unas propuestas que yo no veo nada en la propuesta del BNG que tenga que ver con lo que ha dicho usted. Ahora, bueno, si a usted les parece la forma correcta de hacerlo, permítame a mí que lo ponga en duda cuando lo vea así. Vale. Con respecto a la moción de don Emilio, bueno, lo bueno si breve 2 veces bueno, dice usted, mire, y que no quiere recurrir a tiempos pretéritos. Pero es que a mí me parece imposible abordar un problema sin conocer toda su amplia dimensión, ¿verdad? Y aquí hay que recordar, quizás habría que recordar cómo se utilizó por parte del BNG para llegar al gobierno municipal el tema del agua. Sé que ha pasado tiempo, que usted no estaba aquí, pero yo recuerdo a don Severino y sus ayudantes acampando delante del ayuntamiento contra el alcalde Nazario Pin por la tarifa del agua, ¿verdad? Y luego, una vez que llegaron, pasaron ampliamente todos siguiendo la línea del anterior gobierno. A lo que voy, que es a lo práctico. Ahora nos viene a pedir a nosotros, este equipo de gobierno, desde ese mismo partido, evidentemente, no usted que no era portavoz, lo que no se hizo por parte de ese partido en 12 años. En fin, yo entiendo que esto podría calificarse de populismo, yo no lo voy a hacer, pero sí que creo que hay un término quizás más técnico que es la incongruencia, me refiero en cuanto al partido político, no a su persona, que usted no estaba aquí, ¿vale? Yo creo que si somos sinceros y abordamos el problema, como digo, en su total dimensión, no paseando por la agricultura, como ha hecho don José Luis, en mi humilde opinión, este alcalde y este equipo de gobierno no privatizamos desde nuestra llegada al gobierno municipal ni un solo servicio. Cosa que se hicieron gobiernos anteriores, incluido el del partido que usted representa. Recordar que este alcalde fue el único que llevó al servicio de agua a los juzgados y ya llevaba mucho tiempo funcionando y bastante mal. El único. Sí, pero déjeme terminar, que viene la segunda parte, ganando los procedimientos. Vale, bueno. Y repercutiendo el beneficio en las inversiones que deberían haber exigido otros gobiernos anteriores. Eso creo que sí, Pero que no hicieron, cada uno sabrá por qué. Sí es verdad que ahora a este gobierno le toca enfrentarse y solucionar los problemas que otros gobiernos del PP y del BNG deberían haber atajado, pero lo único que se limitaron fue a poner parches, dar apariencia de soluciones y probablemente buscar esas apariencias de soluciones de forma inmediata, pero no definitiva. El tema del agua, portavoz, es una cuestión. El tema del agua es un problema de infraestructura que lleva años y años sin renovar ni un centímetro de tubería, pasando siempre de unos gobiernos a otros, que Monforte parecía que nunca iba a tener futuro, que ni su polígono industrial, ni la ciudad, etcétera, etcétera. Y ya verá cómo a la larga se acaba dando solución a todo, acuérdese lo que le digo. Pero está visto que salieron malos cálculos. La verdad es que los grandes perjudicados, además de los monfortinos y de las parroquias, lo es también este equipo de gobierno en cierto modo. Porque así como quien quiere de raspallón el tema del agua, le tenemos que dar solución a lo que otros no hicieron y tal cual lo dejaron, concesionaria incluida. Pero también es verdad que como gestionamos y buscamos soluciones a otros problemas, también se la estamos buscando y dando este tema tan importante para nosotros, tanto en los barrios como en la tubería general. Y no vamos a apoyar su moción, pero estamos en ello. En cuanto a lo que es abordar el problema, este problema que aquí genéricamente han planteado tanto usted como la moción alternativa del PP, que también hablaba de solucionar este problema. Eso es todo de momento, nada más. Gracias. Muchas gracias. Don Emilio, segundo turno. Gracias, menos mal que fue un cauto, empecé explicando de que iba a iniciativa. Señor Torres, vostede dice ao señor José Luis que fala da moción que non ten nada que ver, vostede fixo exactamente o mismo. Aquí non se trata de que si se fixo ou non se fixo. Fala vostede, dixo antes, non, é que este alcalde fixo, si, este alcalde fixo, e desde aquí, cada vez que vou ao pleno, eu apoiei esa decisión. Non ten nada que ver a casuística que pode ter outro equipo de goberno anterior, ou porque, lembrolle, que o seu alcalde no primeiro, foi un bipartito na primeira etapa, por lo tanto tamén estaba aí. E iso sabe perfectamente, que é a casuística moi distinta. Agora vais a acabar o contrato, faltanlle 2 anos, non hai que rescindir ningún contrato, non hai que facer nada. E saben vostedes perfectamente que o contrato quedou como no 76... no 74, aquilo de quedaba todo atado e bien atado. Pois este contrato foi moi parello, non había requisitos. A primeira denuncia, e a veces non me escoitarán dicir isto moitas veces, pero saliu a sentencia, primeira creo lembrar, en 2017, a primeira sentencia que se deu ganar ao Concello.
Tiño que buscar na hemeroteca porque foi de 2017. E fixérase no anterior goberno, que estaba en curso cando entrou este goberno a mandar. Está na hemeroteca. Busco ya ahora por si acaso teñen algún tipo de dúbidas. Está aí, claro. Por lo tanto, isto o que se pretende, precisamente, señor José Luis, o que pretendo é que vostede non tiña que dar opinión se a municipalización está ben ou está mal. Vostede empezou a falar aí que había que se era o económico ou ao servicio, que se non é que trátese da súa opinión, trátese da opinión técnica, se é posible de ser remunicipalizada. E cando os técnicos digan, pois sí, pode ser remunicipalizar empregando estas ferramentas, ou non, daquela debatiremos se hai que remunicipalizar ou non. É outro debate distinto, moi distinto. Aquí non está tratando de que, mira, que populismo, como era que, sí, díxeno, desde que cheguei aquí en 2015, co servicio de auga, pódese facer de xestión pública, ou debíase facer. Pero claro, non é cuestión que sexa nosa, aí nos corta o populismo ese que podamos ter. Se se aproba, neste caso, que despois que se leva a cabo outra cosa, se me dicen que están traballando nelo, tamén eu compro, pero que non digan, pois mire, é imposible de facer agora o servicio público porque hai que facerse cargo o mellor no contrato PON dos traballadores que hai. Pois mirar como hai que subrogalos, o mellor é imposible facelo, o mellor é posible. Non estou falando que eu tampouco sei de todo. Entonces, pois ese é o que se va evitarse esa opinión de si sí ou si non, que fagan os técnicos e sea posible. E depois debatiremos sobre o tema. E queda un turno de peche que espero sea pletórico. Está pletórico, dice. Vale. Moi ben. Don Germán, segundo turno. Si nada, moi brevemente, instar o equipo o Goberno Municipal a elaborar un informe técnico, pois vemos que non, sin embargo, sí que se está traballando, efectivamente, porque vostedes, en noviembre do 23, falaron aquí no pleno e deronnos a todos os concelleiros pois un informe bastante traballado. Bueno, pois agora o que se pide é que se faga un informe detallado sobre a viabilidade da remunicipalización, porque claro, é certo que cando vostedes chegaron encontráronse moitas cousas, pero tamén é certo que cando vostedes chegaron encontráronse moitas cousas que non eran do seu agrado e cambiáronas. Bueno, moitísimas, e de feito vostedes teñen unhas prioridades que xa yo dixen antes e traballan nas súas prioridades e traballan cos grupos que lle parecen máis prioritarios polo que sexa, non sei se teñen un garbanzo contador polo tema dos votos ou polo que sexa. Polo que sexa, vostedes traballan de unha maneira para uns e de outra para outros. Entón, aquí o único que se pedía era elaborar un informe técnico sobre a viabilidade. Vostedes non van a facer nada porque están traballando. Bueno, pois moi ben. Moitas gracias, don José Luis. Moitas gracias. Bueno, vou falar en primeiro, vou falar un pouco do tema de remunicipalizalo ou externalizalo, que é sobre o que se trata a moción, que nós estamos de acordo que se faga un estudio, que non estou dicindo que se faga un estudio, pero debese facer un estudio dos problemas existentes tamén na actualidade e como se poden solucionar, que é o que estaba, é o que dixe, non sei como me entendeu o señor Torres, pero o que lle quixen dicir é que temos uns problemas existentes da auga e que dentro do estudio da remunicipalización e dentro do estudio da externalización que nós, desde o Grupo Popular, pois estamos de acordo que se faga ou dunha maneira ou se faga doutra, pero que se faga o mellor para mellorar todas as instalacións que temos e as deficiencias que temos. Que non estamos botando a culpa nin a empresa da auga, nin estamos tampouco culpándose a vostedes, porque hai a veces imprevistos ou situacións que non son fáciles de solucionar. Pero tamén recórdolle que vostede non aceptou unha axuda da súa amiga Ethel, ex-consellera de Infraestructuras, para a mellora do saneamento da auga. Quero recordarlo, que o sepan todos os monfortinos. Ela, non minto, é o que é unha conversa, non minto. Pero, bueno, eu limítome a transmitir o que estou dicindo. E, aparte, o que intento que transmitir é que o servicio de auga que pagamos todos os monfortinos e monfortinas religiosamente, pois, lógicamente, non está funcionando ben.
non lle voto, repito, e quede constancia, non lle voto culpas nin a empresa da auga, nin ao goberno actual, porque hai situacións que non son fáciles de solucionar. Sabemos que é unha instalación que leva moitísimos anos, pero tamén lle recordo, e quero que teñan memoria todos, porque temos unha certa edad, a maior parte dos que estamos aquí, recórdolle que o primeiro goberno en sacar, en poñer luces nos pueblos, en sacar o barro das portas das aldeas, e todo eso foi o goberno de Celestino. Lógicamente, naquele momento, o goberno de Celestino, despois seguiron mellorando o goberno do señor Nazario, estaba sin facer nada, e todo o que se fixo, ou todo o que se facía desde aquelas, era iniciar unha nova etapa dunha nova era, que se sigue mellorando e que estamos de acordo que os tempos van cambiando, que se siguen cambiando as cousas. Moitas gracias. Moitas gracias, José Luis. Señor Torres. He concluído por mi parte, gracias. Moi ben, turno de peche, don Emilio. Sí, moi brevemente, mire. Señor José Luis, eu non sei, de verdad, que a veces hai que conterse moito. Ese estudio desas necesidades xa o temos, que xa o pedimos de BNG fai 3-4 meses, non lembro agora, e nos pasaron un estudio feito de todo o que necesario que estaban. Ese estudio que vostede dice, xa o pedimos, xa o temos. Por lo tanto, que estudio vamos a facer outra vez? Pasamos ya colorines? Non. O que se pide, ella clara a moción, que aquí a moción non se fala de votar a favor ou en contra da remunicipalización. Fala a favor de facer ese estudio técnico que se tenga ben, para saber se se pode municipalizar ou non. Despois debatiremoslo, falarémoslo, e estas cousas hai que ter eso. Falaba antes o señor, ou falaba antes das iniciativas. As iniciativas pídense unhas cousas concretas, e isto ten que ver a veces que parece que confundimos o pleno de Monforte, permitan máis presión, cunha cantina ou cunha taberna. Vamos facer isto, colle medio vaso, zas, los largamos, e despois as iniciativas fanse en función cada un como pode, ou como lle deixan, a veces, pero no meu caso como podemos, e cunha cousa concreta, cortas. Como dicía o cura jesuita aquel que falaba antes, Baltasar, que tiña que apuntar, Baltasar Cacacián, lo venes y huevos dos veces bueno, bom. Non sei falar o castelán ás veces. E o que se pida é eso. E con respecto a cuestión en sí, pois despois debatiremos outra cosa. Lamento non salga adiante a iniciativa, bueno, se están traballando neso, falaremos, porque obviamente podese votar en contra disto, e despois, dentro de 2 anos, cando teñamos que ter ou dalle unha prórroga a este contrato, facer un novo, o mellor daquela vemos a necesidade de facela de xestión propia, de xestión directa. Mais nada, agradecerlle a quen vote a favor neste caso Esperta Monforte, e lamentamos que ou dá a sensación de que o Partido Popular non entenda o espírito da moción, nin neste caso a propia instancia. Gracias. Gracias, don Emilio, xa vi que foi un generoso co tempo, pero non, gracias. Verdad, foi bacana. Pero deme un toque. Non se merece, para outra ocasión, non se merece. Mire, este goberno nin privatizou, nin remunicipalizou nada. O mismo que está privatizado hoxe estaba o día 13 de xuño de 2015 e o mismo que é público sigue sendo hoxe, o mismo que era. Por tanto, non nos vamos a entrar no xogo ese de municipalizar o que privatizaron outros. Non nos vamos a facer. E despois dice vostede, non, é que vostede estaba ali, mire, non disimule. Eu fui un leal socio do goberno que cando deixei de estar perderon as eleccións ustedes, e comigo ganaronas. Eso por un lado. Por outro lado, se comigo sí, e sin min perderon ustedes solitos. E ademais, cando tuveron a maior inversión da historia naquele mandato, 5,5 millóns dos planes 1 millón da Diputación e ao canon. Todo eso nun mandato. E ainda se perderon a maioría absoluta. Así que fíxese vostede, non gobernamos todos igual. E eu, naquele goberno leal, non era o responsable de servicios, que era un concejal do BNG. Eu non lle tocaba a auga, nin o saneamento, nin a nada.
Así que poden citar o que queran ustedes o bipartito. 40.000 veces. Me dá igual. Bastante aguantei eu. Pero eso xa está. É vostede que nos recorda. E aquí falaban de falta de presión en algúns edificios. Creo que era don José Luís. Mire, don José Luís. Bueno, non sei se era usted ou era alguén. Por aquí falaban de falta de presión. Eu creo que o dixo usted, pero bueno, é igual. Alguén o dixo. Está grabado, é cuestión de mirar. Non, espere, xa falarei das aldeas tamén. Estou falando de falta de presión. Dice que hai moitas averías, moitas roturas, falta de presión, dixo usted. Escoite, se verá. Pero, usted non sei se sabe que cando gobernou o Partido Popular, en Monforte, ano 95-2003, fixeron o regulamento da agua. E nese regulamento que fixo o seu goberno, leo vostede, dice que os edificios que teñan X viviendas teñen que ter un bombeo propio no edificio para que a auga suba aos pisos altos o mesmo que aos pisos baixos. Eso dice o regulamento que vostedes fixeron. Así que, en fin, non veñan aquí con outro conto. E despois tamén hai que dicir, mira, falta de auga nas parroquias. Non é por unha mala gestión do servicio. É que ustedes cando queren, en fin, iso foi unha avería de Naturgy, de Fenosa, que xusto na entrada da potabilizadora se cortou a luz. E, por tanto, a potabilizadora deixou de funcionar. O sea, que non ten que ver nin a Cualia, nin o Concello. Ao cabo dunhas horas, bastantes horas, pois repararon a avería e empezou outra vez a bombear a potabilizadora. Pero nese tempo, que hai un consumo ahora bestial, baixou o depósito das parroquias. Non tuvo problemas urbano, pero sí tuvo problemas das parroquias. E cando entra aire, e nas tuberías tan largas, son kilómetros, hai que ir purgando e leva días. Iso non é chegar a encher, porque hasta que se purgan non chega agua. E se meten máis presión, rompen. Por tanto, hai que saber de cal é o problema. O problema foi un problema eléctrico, fora das instalacións da planta de potabilización. Por tanto, atribuible a quen surte de energía, neste caso a Naturgy, ou Unión Fenosa, como lle queira chamar, para que o sepan todos. E esta non é unha decisión técnica. Se podemos facer estudios técnicos o que ustedes quieran, pero esta é unha decisión política. Igual que foi privatizala, tamén sería municipalizala, e non estamos ahora nese xogo, xa lle digo, non estamos nese xogo de municipalizar nin privatizar nada. Ninguna das dúas cousas. E, ademais, o estudio xo fixemos, ustedes mesmos acaban de reconocer, xa o temos feito, sabemos os kilómetros que hai de tubería de fibrocemento, sabemos as que hai, e as necesidades que hai, en fin, tanto no saneamento como no abastecemento, e o que costa. Sabe usted canto costa máis ou menos arranxar iso? Sin ter en conta a tubería general que estamos metendo, que me parece que iso non é un tema menor. Hasta agora estábamos sin ela, ou desde hacia o polígono, que tamén fai falta renovar esa. Bueno, pois eso onda en torno aos 35 millóns de euros. Así, como que enfrega. 35 millóns de euros. Números redondos. Fíxense vostedes. Así que sabemos o que necesitamos e estamos traballando, como xa se ve, para ir solucionando pouco a pouco ese tema. Non me cabe ninguna duda que habrá algunha noticia positiva en torno a todo eso, pero leva o seu tempo. Fíxense vostedes, e agora temos que ternos prisa, hai 44 anos de democracia, e ainda non se fixo. Fíxense vostedes. E logo, don José Luís, mire, dixo unha verdade e unha mentira. A verdade xa está, non hai que... Está moi ben que dixera, pero a mentira da señora Etel, esa non me vai a meter a mí nin outra vez, vamos. Tan é así que a doña Etel, fíxese que boa é que accesou o seu presidente, o meu presidente, de conselleira, e outro día a min, que estábamos 4 personas, non estaba eu solo, me dixo que era moi cabezuda. Así de claro. E algo tuvo que haber aí porque xa non está no goberno. Se estuvera no goberno, sí, pois en fin, sí, así clarito. Porque esa señora mandou unha carta ao Ministerio con copia ao Concello
sabes eso que é con copia, verdad? Pois unha carta con copia ao Concello onde lle propoñía, xo expliquei aquí, que se non se facía a depuradora de Santiago, que se repartiran esos 40 millóns de euros entre Ribeira, Monforte, Boiro, non sei que, non sei cuánto. Pero era unha proposta ao Ministerio. Aquí nunca ofreceu un convenio. Tráigame usted ese papel, e se ese papel que usted aparece, eu dimito de alcalde. Fíjese o que lle digo. Traiga usted aquí, registrado. Fíjese o que lle digo. Así que non veña aquí mentindo, porque iso é así. Mandou unha carta ao Ministerio con copia ao Concello cunha proposta que ela facía. Pero non me veo aquí e dice, oiga, a Xunta lle ofrece a usted este convenio. Iso non existe. Iso non existe, iso é mentira. Por tanto, unha copia dirigida ao Ministerio, que o Ministerio, lógicamente, está facendo a depuradora de Santiago, está facendo a depuradora, por non repartir ese diñeiro, lógicamente. Así que fíxese usted, de fondos propios non falaba para nada, de fondos propios non falaba para nada. Así que, eu ainda estou esperando da etapa deste diputado de Lugo, Varela Sánchez Carpena, cando veo unha comisión de industria na que estaba eu, sí, sople, e dixo claramente que a Xunta iba a destinar 6 millóns de euros para a nova depuradora de Monforte de Lemos. E estamos esperando por ele. Así que fíxese vostede. E logo, don Emilio, falaba vostede dunha sentencia. A ver, un poquinho non ten unha razón, non a ten. Porque a sentencia non era, se foi favorable ao Concello, pero non era porque denunciara ao Concello. Era que a Aqualia denunciou ao Concello porque non lle subía as tarifas. E perdeu. Pedía ao Concello 1,5 millón de euros e perdeu. Por lo tanto, non era unha denuncia a goberno a Aqualia, non, foi denuncia a Aqualia a goberno. E iso está aí, pode usted mirar, mire, verdad. E perdeu, efectivamente, non houve que actualizar as tarifas porque perdeu a sentencia. Iso é así. Bueno, aclarado, creo que os puntos que saliron no debate, sometemos a votación a proposta do BNG sobre a remunicipalización do servicio de abastecemento de auga. Por certo, é imposible pasar os traballadores de xeito directo dunha empresa privada ao Concello, xa yo digo, eso é imposible, legalmente imposible. Por tanto, sometemos a votación a iniciativa. Votos a favor? 3 votos a favor, votos en contra? 10 votos en contra, abstencións? 4 abstencións. Queda rexeitada esta proposta. Pasamos ao punto número 16, que é outra moción do BNG para instalar pictogramas nos edificios e espacios públicos. Dictamen da Comisión, por favor. O dictamen é favorable á proposta con 2 votos a favor dos concelleiros do Grupo Municipal do BNG e do concelleiro de Esperta Monforte e 8 abstencións dos concelleiros do Grupo Municipal Socialista e os concelleiros do Grupo do Partido Popular. Gracias, señora secretaria. Vai ter a palabra polo BNG do señor Luaces. Sí, moi boas. Bueno, un pictograma é un símbolo gráfico que transmite información ou datos mediante unha representación clara e esquemática dun obxecto, acción ou idea simplificada. Dotar de pictogramas os edificios municipais non só é un acto de inclusión, senón tamén un investimento en accesibilidade e benestar comunitario. Os pictogramas facilitan a comprensión e navegación da contorna para as persoas con discapacidades cognitivas, visuais e do espectro autista, entre outras. Utilizar estes símbolos claros e universais reduce a ansiedade e promove a autonomía, permitindo que todos os cidadáns poidan acceder aos servicios e recursos municipais con maior facilidade. Ademais, esta iniciativa non só beneficia as persoas con discapacidades, senón tamén aquelas que teñen dificultades co idioma, como inmigrantes e turistas, mellorando así a experiencia de todos os visitantes. Implementar pictogramas nos nosos edificios demostra un compromiso coa igualdade e inclusión, reforzando a mensaxe de que a nosa comunidade valora e respecta a diversidade. Outro aspecto importante é a eficiencia. Os pictogramas permiten unha comunicación rápida e efectiva, especialmente en situación de emerxencia, onde o tempo de resposta é crucial. Finalmente, adoptar pictogramas en espacios públicos é unha mostra de modernización e adaptación ás necesidades actuais da sociedade. Reflicte unha xestión municipal proactiva e sensible aos cambios demográficos e culturais, posicionando a nosa comunidade como un modelo para seguir en termos de accesibilidade e cohesión social. Nada máis. Muchas gracias, don Germán. Sí, moi brevemente nos vamos a votar a favor. Muchas gracias, Cati.
Sí, moitas gracias. Ben, nos consideramos, señor Luaces, que eso tamén podría ser un rogo. Por exemplo, podría ser un rogo, non? Pedir que se instalen pictogramas no edificios e espazos públicos. A ver, a mí gustaríame que me aclarasen, xa que tanto se falou de se algunha moción podría ser rogo ou non. Eu creo que antes da celebración do pleno, e se non me equivoco, creo que o secretario pode catalogar e pode decidir se unha moción se pode convertir a rogo. O que non me parece que unha vez que xa temos as iniciativas presentadas no pleno, estemos con esos argumentos. É o que non me parece normal. Nos, o que é o contido da moción, vamos a aprobar, porque creemos que é importante e interesante esta iniciativa. Coñecemos, por desgracia, persoas que teñen esas limitacións e que este tipo de axudas neses espacios públicos, nos edificios públicos, e poden axudar para poder moverse e adaptarse por esas situacións, así que vamos a apoiar a iniciativa. Simplemente tamén, para concluir, señor alcalde, xa que vostede aproveitando que a normativa lle deixa falar, pero fala despois do que lle parece, comentar unha cousiña. Nos lle apoiamos co Duque de Alba, non se equivoque, nos lle apoiamos. Non diga agora que estamos escocidos por eso. Non, nos quixamos porque nos cortaron a foto, que é distinto. Pero, claro, pero non lle apoiamos. É máis, eu na radio cheguei a decir que se estivera no seu caso faría o mesmo. Entón, a veces doe cando vostede se empeña en que lle decimos o non polo non. Non sempre lle decimos o non polo non, por moito que lle doa. E se ten que traer o expediente de crédito dos 100.000 euros de Sogama, eu son responsable, eu e os meus compañeiros. E sempre que traia unha modificación presupuestaria, nunca votamos en contra. Non o faremos, porque nos parece que é de responsabilidade. Quería aclarar eso, nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Bueno, entenderá vostede que eu lle dixen un tono de broma o tema do Duque, pero non cortamos a foto. Esa foto a mandaron a Casa de Alba a carrerista. Non nos falamos carrerista, siquiera, o sea que en eso non somos culpables, nin para que este, nin para que non este. Tamén, se se fija, na foto fala de que está asinando no Concello, e non é nos Escolapios. Por lo tanto, nós eso non tuvemos arte nin parte. Eso foi a propia Casa de Alba coa revista. O que pasa é que nos ven ben, porque isto ves en todo o Estado e no estranxeiro. É unha promoción tremenda. E reconoce o propio xornal que está aí, que usted ve que dice que traspasa as fronteiras a visita do Duque. Por tanto, gracias polo seu apoio en ese caso e sin duda ninguna que o valoro, sin duda ninguna. Ben, señor Torres, está usted o seu turno, o primeiro turno. Gracias. Aproximadamente el mes de enero de 2020 estuvieron reunidos con la teniente alcalde de este concello, doña Gloria Prada, los representantes de la Asociación de Síndrome de Down, que solía solicitar locales en este concello para impartir conferencias, hacer entrevistas de trabajo, etc. En esa reunión, que le digo, le presentaron un proyecto de pictogramas, esto mismo que estamos hablando ahora, para colocar en locales municipales para este colectivo. Tras este encuentro se quedó en que se volvería a tener otra reunión para ver los diseños y las posibles ubicaciones, pero es cierto que llegó la pandemia y no se volvió a retomar el caso, porque no sé si la persona, o no sabemos, responsable que vino a esa reunión cambió o surgió algún otro tipo de contratiempo o circunstancia, pero lo cierto es que no se volvió a retomar el tema con esta asociación en concreto. Desde este equipo de gobierno llevamos tiempo analizando, ciertamente, la colocación de pictogramas en diferentes espacios, pero nos encontramos con un gran problema, que es la cantidad de signos que se utilizan para la comprensión de personas afectadas por discapacidad cognitivas, visuales, artísticas, síndrome de Down, etcétera, etcétera, etcétera. Que resulta casi imposible poder colocar tanto en espacios municipales como en espacios públicos semejante cantidad con representaciones tan diversas. Le aseguro que son innumerables las asociaciones que acuden a este concello casi cada día con circunstancias tan especiales que nos es muy difícil, por no decir casi imposible, acceder a lo que solicitan. Igual que le sucede a la inmensa mayoría de las ciudades. No es, quiero decir que no es un problema exclusivo de Monforte de Lemos. Por poner un ejemplo, en el colegio de Gándara hay una niña que padece acromatopsia, una enfermedad de la vista que afecta a una de cada 30.000 personas y que cuenta con unos cuantos casos en Galicia. Desde esta asociación también nos plantearon la posibilidad de implantar una colocación de signos y símbolos determinados para poder ayudar a las personas que desafortunadamente se encuentran en esta situación.
Actualmente en las instalaciones de los servicios sociales se puede observar que existen pictogramas orientados más bien a personas con síndrome de Down y del espectro autista, por ser los colectivos más numerosos. Por eso decirle que no descartamos en un futuro lograr un consenso para colocar aquellos pictogramas más utilizados o que presten mayor servicio los que más utilizados en otras ciudades de mayor tamaño que nuestro y que cubran las patologías afectadas. Y esa es la razón por la que nos vamos a abstener a la propuesta que usted realiza. De momento eso es todo y creo que va a ser todo. Muchas gracias, señor Baces. Sí, vale, sabía desa reunión, sei que houve outras posteriores con algunha asociación de Monforte. Sei que é complexo, pero, bueno, entendo que se hai vontade pola inclusión que se debe facer. Claro, facer un estudo que decida quen teña que decidir, que é unha persoa experta, pero creemos que é algo importante. Moitas gracias. Moitas gracias, don Germán. Renuncia. Nadia Cati. Renuncia, señor Torres. Renuncio. Moi ben. Pois entón sometemos a votación a iniciativa do BNG en relación con os pictogramas de edificios públicos e espacios públicos. Votos a favor. 7 votos a favor. Votos en contra. Non hai. Abstencións. 10 abstencións. Queda aprobada, por lo tanto, esta iniciativa do BNG. Pasamos ao punto número 17, que é información específica de resolucións da Alcaldía entre o 25 de xuño e o 26 do mesmo mes e o 11 de xullo e o 15 do mesmo mes. Punto número 18, dación de conta do informe ao pleno das resolucións contrarias aos reparos formulados pola intervención xeral municipal, anualidade 2023. Punto 19, comunicacións de Alcaldía. Bueno, aquí, xa o dixen antes, quero comunicar formalmente ao Pleno a resolución desestimatoria da Xunta de Galicia en relación con a solicitude que había feito o Concello de Monforte para a construción do miradoiro ao lado do Cabe, entre Ribas Altas e a parroquia de Aparte. Tamén comunicarlles, dado que aquí se debatiu nun pleno anterior, que o Concello ven de rematar a selección de unha praza de psicólogo para o Instituto Municipal de Drogodependencias, que empezará a prestar o seu servicio o día 1 de agosto. Comunicar tamén un acordo da Xunta de Goberno do día 8 deste mes de xullo, en relación con un escrito que había presentado a doña Caterín Varela. Vou esperar que veña, porque falará unha persona que non está. Pois esperamos uns segundos a que se incorpore doña Cati. Nada, que ya... Nada. A veces hai que salir, ¿no? Bueno, decía que estaba dando conta de que había un escrito seu que foi tratado na Xunta de Goberno do día 8 do 7, non sei se recibiu xa ou non, digamos, a comunicación dese acordo, donde se lle dice o seguinte, que, en primeiro lugar, que tomaba razón a Xunta de Goberno do escrito presentado por doña Caterín Varela Fernández, acordando a Xunta de Goberno local o seguinte: primeiro, remitir a documentación que consta na Secretaría, punto primeiro e segundo do escrito, de data 13 de 5 de 2024. Segundo, reiterar a petición formulada á empresa FCC, Aqualia, para que procedan a emitir informe. Terceiro, reiterar que deberán especificar, tal como se puxo de manifesto no escrito remitido con data 3 do 6 do 24, individualizadamente cada un dos procedementos nos que pretenden ter acceso. Cuarto, comunicar a doña Caterín Varela que o día de acceso aos expedientes administrativos se determina pola Alcaldía, non procedendo que por parte do Grupo Municipal se fiscal será dita data que determinará en función do funcionamento dos servicios municipais, o que se lle comunica para os efectos oportunos.
E comunicarles tamén que, de verdad, que teño que lamentar, está no seu dereito se queren, pero lamentar o comportamento que tiveron vostedes en relación coa elección da pregoeira das festas patronais deste ano. Porque, cando se falta o respeto, pois eu creo que non é bom para nadie. E o alcalde pode xe criticar, pero criticar as persoas, sobre todo as persoas que non veñen porque queren, senón que son invitadas, pois home. En fin, pero claro, a hemeroteca é tremenda, non? Se miramos o que hai aquí, e sin ir máis atrás, desde o ano 87, sin ir máis atrás, hasta o ano 95, que foi cando entrou a gobernar o Partido Popular, bueno, hasta o 94, pois aquí, dos pregoeiros, pois mire, Manuel Hermida Balado era monfortino, Ramiro López López era presidente do Centro Gallego de Barcelona, que era de Castro de Rei, sabe usted a relación que ten con Monforte, José Manuel Rei Novo, que sí que se ten que ver con Monforte, Manuel María, ten relativamente, porque viveu aquí, pero non era nativo de aquí. Por tanto, depende, claro, para uns nomes ten que ver, para outros non ten que ver. E logo, pois, fíxese vostede, aquí houve pregoeiros como María José Goyanes, no ano 91, Fernando Ónega, Ramón Villares Paz, Francisco Suárez Fernández, Fidel Fernán, hasta o ano 95. Bueno, Fidel Fernán foi o primeiro do Partido Popular. Hasta o 94, Francisco Suárez Fernández foi o último de Coalición Galega, que era un abogado de Avilés. É dicir, que de 8, 5 eran de fora de Monforte. Digo por esa norma, dicen que non é escrita, esa norma non é escrita. Pero miren vostedes, desde o ano 95 hasta 2003, 2002, porque o 2003 xa foi o goberno que entrou, pois de 8, 6 eran de fora. 6 eran de fora. Mire, Fidel Fernán non é natural de Monforte. Julio Padilla, sí. Amancio Prada, no. María do Ceo, no. Cristina Angelescu, no. María Esperanza Oña Sevilla, que foi alcaldesa de Fuengirola, no. Gabriel Castellano e David Hurtado, músicos, tampouco. Emilia Casas Bamonde, sí. E aí acabou o período de goberno do Partido Popular. Empeza o período de goberno da alcaldía do BNG. Por si se interesa, sabes o que non se interesa moito porque, claro, o que decían, sí, pero é importante porque as normas non escritas se rompen cando se dan os datos. E, claro, o primeiro deles sí que era un monfortino, Carlos Martínez Buján. Pero, que tiña que ver Sergio Pazos con Monforte? Estou dando conta, non dixeran ustedes o que dixeran, pero non daba conta. Estou dando conta, sí, pero aquí ahora mesmo que dá conta é o alcalde, non son os concelleiros. O Olga Novo, o Antón Reixa, que tivo que ver Antón Reixa con Monforte? O Manola Porto, que ao fin de contas vive en Monforte, ainda que non é monfortina. É dicir que de 12 anos, 4 hai esa norma non escrita que non foron daqui de Monforte. E nós, desde que estamos no goberno, desde o ano 2015, solo esta vez non ten que ver con Monforte. Sí, porque Fiorella Faltollano ten aquí en Fiolleda as súas raíces. Sí, Lucía Pérez é no Incio, igual que a Olga Novo de Polo do Brollón, igual que a Olga Novo. Así que, por lo tanto, de verdad, é moito mellor moitas veces estar caladiño que falar de normas non escritas, porque xa ves tú que normas non escritas hai aquí. Así que, amigos míos, de verdad, ofender ou insultar a xente que non ten nada que ver, que la ha feito máis por Monforte que todos os outros, por moito nombre que teñan, en fin. É conveniente saber, cando se dicen as cousas, o que se dice. Por tanto, don Emilio... Está mentindo, ninguén insultou a ninguén. Don Emilio non ten usted uso da palabra e, por tanto, non pode intervir. Estes son os datos dos
pregoeiros que tuvo Monforte. E logo non veña usted dicindo que hai unha norma non escrita porque hai rota esa norma, non somos os que menos a rompemos, ata agora. E xa lle digo que eso, en fin, nos concellos que realmente son cidades, dá igual, eso dá igual. Se hai un monfortino, unha monfortina que teña relevancia, sin duda ninguna, que é importante que participe, se non, pois non. Bueno, pasamos ao punto número 20 de rogos e preguntas. Formalmente, don Germán, porque este calado. Bueno, rogos e preguntas. Hai, precisamente, o único que presentou un tempo de forma para este pleno foi experta Monforte, así que, don Germán, se quere usted formular as dúas preguntas. Sí, aclarar que non era con vostede. O pasado 21 de xuño publicouse na página web do Concello de Monforte de Lemos, así como na página do Facebook do Concello de Lemos, en varios medios de comunicación de tirada física como o de Galicia, Progreso, en Común, COPE, unha nova co seguinte título: El alcalde recibe en Madrid el premio Escobar Platino por la implantación del plan de gestión de la materia orgánica con una recogida media mensual de 25.000 kilos. Posteriormente, o pasado 10 de xullo, publicouse na Voz de Galicia unha nova titulada: El Concello de Vigo pagó por participar en el concurso en el que recibió la escoba de platino, acompañada do subtítulo. La concesionaria de limpieza FCC pertenece a la asociación que concedió el premio. Ademais do xornal digital Vigoé, atopamos unha nova na que informa que este premio é unha manipulación na que todas as entidades que pagan reciben o premio. Segundo a información publicada na Voz de Galicia, a cuota a pagar para recibir o galardón sería 800 euros por la escoba de platino, 1.000 por a escoba de ouro e 1.200 por la escoba de platino, IVA incluído. Por todo o anterior preguntamos, primeiro, cantos cartos leva abonado o Concello de Monforte a Asociación Atregus nos últimos 5 anos para poder recibir este galardón? E segunda pregunta, ten coñecemento o Concello de Monforte de que haxe algún tipo de relación entre a Asociación Atregus e a empresa FCC? E agora teño dous pregos en boche. Sí, hai boche. Formule, sí. Pregamos lle teña ben contestar a pregunta que lle fixeron no último pleno de xuño de quen pagou os baños portátiles instalados no Parque López Suárez para a comida dos 500 xubilados de UGT que fixeron o 8 de xuño do 24. E pregamos lle teña ben aplicarse que a mesma enerxía que utiliza cas empresas monfortinas, cas empresas de electricidade e telefónica para o saneamento e a sustitución dos pasos de soportes de usos e instalacións tecelanes, caneiros, travesía Celso Emilio Ferreiro, xa que algúns paus levan máis de 5 anos no medio das rúas. Moitas gracias, don Germán. Para empezar polas preguntas, canto pago o Concello de Monforte? 0 euros. 0 euros. Temos coñecemento de se FCC ten relación con Atregus? Non. Non sei se o ten ou non o ten. Nós non temos ese coñecemento. Por certo, algunha información periodística de algún medio tamén dixo que o Concello de Monforte iba a pagar 600.000 euros polo parque do hospital. E xa lle dixen eu a algún que non, reiterolle que non, e, polo tanto, esas informacións periodísticas, pois a veces acertan e a veces non acertan, ou, tratándose de Vigo, como era esa información, pois non lle quero dicir nada, se era intencionada ou non era intencionada. Todos sabemos a excelente relación que ten algún medio co alcalde de Vigo, e vamos a facer, eso é así. Pero eu estou explicando, e o que me acaba de decir ao final, mire, eso non son rogos, don Germán, faga usted de novo se quere, pero eso, tal como planteou, non son rogos. Agora, don Germán, xa está, non, o primeiro que menos, mire, agora estou calificando, non, agora fago usted pregunta que queire para o próximo pleno, e que este non. En relación cos grupos que presentaron hoxe aquí, o primeiro que me deu foi o BNG, así que, don Emilio, se quere usted formular as preguntas e os rogos. Gracias, mire. As preguntas sabemos que non ten obriga de contestalas neste pleno porque non estaban formuladas en tempo, en si en forma, pero non en tempo. E a pregunta é, despois do que pasou este venres no Río Cave, que lamentamos profundamente,
e saber que medidas ten previsto tomar o Concello respecto ao vertido do río Carrio pasado venres 26 de xullo que causou a morte de centos de peixes. Esa é unha pregunta. A segunda é que nos levan facendo esta semana e anterior xa con insistencia é cando prevé o Goberno Municipal, sei que vai arranxar, que podo pensar que sí, arranxar os parasoles do campo de fútbol municipal da Pinguela. Esas son as preguntas. Formulo xa os rogos. Ben, teño un rogo e teño outro inboche porque me corresponde por cupo. A veciñanza de Monforte ten a posibilidade de pagar os seus impostos nas oficinas da banca ou do Banco Sabadell, que son entidades coas que tiña o Concello, ou ten o Concello acordado isto. Dende hai máis de 2 anos, sendo moi generoso, vou votar poñer el kilómetro a cero durante a pandemia, pois o Banco de Sabadell non ten oficina aberta ao público Monforte, estando obrigada a veciñanza, se quere fazer nesta entidade, a desenvolver estas xestións nun caixeiro automático, algo que para moitas das nosas veciñas, e eu incluo Meneses, pois non estamos habituados ou se nos complica. Isto xa o trouxen aquí ao pleno máis veces e quedou así no aire. E o rogo é que o Concello de Monforte rompa aquel acordo existente co Banco Sabadell no futuro e se suscriba outro cunha entidade bancaria ou oficina que tiña presencia en Monforte. Por 2 motivos, digo yo así. Unha por castigo, por non ter a oficina, por non ter xente traballando en Monforte, e outra, que isto públicamente non se decide dicir, pero e outra para facilitarlle a vida á ciudadanía. E se permite, pois un robo inboche, que me preocupa. Mire, por lo que acabo de falar, enténdame ben, ten vostede toda a razón do mundo no tema dos nombres que deu aquí no pregón. O único que se fixo é que se deu unha opinión pública ao respecto. E iso vostede pode gustar ou non. Non está na obriga. Pero é unha opinión pública que fixamos no medio de comunicación cando nos preguntan. Punto pelota. Nada máis iso. Non é cuestión do pleno. É a liberdade de expresión que temos. Sabemos que non lle ten por que gustar. E pídolle, por favor, que o rogámoslle que non falte a verdade. En ningún momento, dende o BNG, se insultou a ninguén. É máis, puxemos de relieve que esa persona que vai dar o pregón ten méritos personales máis que suficientes. Eso xa está usted facendo unha intervención de debate. Os rogos son moi escotiños e as preguntas son moi escotiñas. Pois non, pídolle, pregolle, rogámoslle que falta a verdade. Deso usted por rogado. Non insultamos a ninguén. Xa está rogado. Xa está rogado. Moi ben, pois mire, en relación con o vertido do río, a verdade é que me levei unha desilusión con vostede, porque andaba como se fora un vigilante de la playa, e perdóneme a expresión, de río arriba, arriba abaixo, bueno, non sei, foi unha expresión que me saliu agora tamén, perdone usted, pero río arriba, arriba abaixo, culpando ao Concello de algo que non é responsabilidade municipal. Bueno, eu escoitei o que escoitei na radio, vimos nos medios de comunicación, o que lín, vostedes poñen outros exemplos nos medios de comunicación, eu tamén escoito e leo. Vostede dixo o que dixo, e había que exigir os responsables ao Concello, non sei que. Oiga, primeiro habrá que saber que ocurriu. E o que é certo é que hai uns peixes, son as troitas, que morreron. Que non debía haber ocurrido? Evidentemente. Cal foi o motivo? Non o sabemos. Por qué? Pois supoño que hasta que analicen a auga e analicen os peixes, tanto Confederación como Aqualia, como Medio Ambiente da Xunta de Galicia, pois ao final nos dirán, oiga, pois o motivo foi este, si se pode determinar. O que non houve foi de ningún vertido do saneamento, ni uno, 0 gotas do vertido de saneamento. Por tanto, responsabilidade municipal ninguna. Que alguna empresa, un particular, o que sea, verteu algo, alguna sustancia que fixo ese daño, ou faltou oxígeno, non o sei, polo calor, que tamén pode ocurrir, que cando hai golpes de calor ocurren este tipo de cousas. E ademais ocurriu nunha zona de pouca profundidade de auga, porque onde aumentaba a profundidade de auga baixo no malecón xa non ocurría eso. Así que non o sabemos. Non o sabemos. Así que medidas vai tomar un Concello que aínda non sabe que ocurriu? Mais alá do feito, lógicamente, que vimos todos. Por tanto, habrá que determinar as causas. E se sabemos cales son as causas, asegúrolle que tomaremos medidas, se sabemos cales son as causas.
tomaremos medidas, non lle quepa ninguna duda, que a mí sabe usted que non me tembla o pulso para esas cousas. Non me tembla o pulso. O problema é que os organismos que poden determinar eso non lo digan con claridad. Isto foi o motivo? Pois non se preocupe, que se iso foi o motivo xa se corrigirá. Iso en relación co vertido do río. En canto ao parasoles do campo do fútbol, xa lle dixen máis dunha vez, don Emilio. Iso está presupuestado, está pedido a moitas casas, que non é fácil facer iso. Non é fácil, non hai que non faga. Eso, pregunte usted ao técnico de deportes. Estamos encima delo, sí, que eu le parece que está medio encauzado tamén. Cando o poñemos? Non sei. Porque non lle podo dar unha data, porque seguro que me equivoco. Mas claro, creo que non lle podo ser. Presupuestado está. Presupuestado está. Así que voluntade hai na toda. O tema é que facer estoldos tan grandes, con ese vela, que fa unha vela enorme, etcétera, etcétera, pois non é fácil. Non é fácil. En relación co rogo, bueno, pois rogos non se contestan, pero debo dicirlle que o Banco de Sabadell, evidentemente, os bancos que non teñen nesta cidade as súas oficinas e, por tanto, non prestan os servicios ciudadanos aquí, home, pois digo eu que habrá que, igual hai que ver eso. Igual hai que ver eso, Tampouco me deu ahora a min por cerrado nada, porque me gusta ser prudente, pero hai que ver eso. En eso, xa digo que coincido con vostede, que hai que velo. Ese tema hai que velo. Bueno, e hai tamén rogos e preguntas do Grupo Popular. Que formule, José Luis. Sí, gracias. Leemos o pasado 9 de xullo deste ano que se haya publicado na prensa que unha sentencia do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia incrementou a cantidade que debe aboar o Concello de Monforte pola expropiación dos terreos onde se construiu o parque do hospital en 620.951 euros. Tendo en conta o enorme prexuízo que causa as arcas municipais, pensa o Concello recorrer esta sentencia ou vai acatala e proceder ao pago desa indemnización? E a pregunta número 2, unha vez finalizadas as obras de saneamento e abastecemento da Rúa Morín, teñen pensado vostedes deixar a rúa preparada e en perfecto estado onde se executaron as obras e dicirlle a verdade aos monfortinos de que non aceptaron esta emenda presentada por Cati Varela no Parlamento de Galicia? Gracias. Formulo rogos. Rogo número 1. Rogo saca o cartel que ten a compañía anunciando o proxecto construtivo de melloras na rede de saneamento da fase 2, actuacións en galería bajo plaza de la compañía en Caduz por importe de 1.729.453. Moitos monfortinos seguen a preguntar cando se vayan a iniciar os traballos desta obra, pese que moitos xa coñecemos que non se vai a cometer. Insistimos, rogamos, retiren o cartel que xa que iso coñécese como publicidade engañosa. Rogo número 2, rogo se limpie a rede de sumidoiros, xa que moitas destas cloacas teñen maleza, lixo e outro tipo de residuos, que cando se produzca unha forte tormenta non van a ser capaces de evacuar toda a auga que caia, polo que moito nos temos, toda a auga que caia, polo que moitos nos tememos que se van a producir inundacións, como xa vemos habitualmente todos os anos en diversas zonas da cidade. Gracias. Moitas gracias, don José Luis. A ver, en relación coa primeira pregunta, xa o dixen agora fai un ratiño, pero vou ampliar. Nós sempre colaboramos e acatamos as sentencias cando son firmes. Pero é que esta non tuvo ocasión nin de ser firme, porque o propio Tribunal de Xusticia de Galicia deixou sin efecto. Por lo tanto, non vamos a pagar. Non vamos a pagar. E vamos a facer o que nos dice o Tribunal Superior de Xusticia de Galicia, que é que fagamos un plan especial sobre ese parque, que vamos a contratar en breve, facemos ese plan especial, donde se recolle todas as circunstancias de construcción dese parque, que, por certo, quedou fantástico, veo como Dios, non só o aspecto visual, sino para estacionar en esa zona, no hospital, que era tamén unha das pretensións. E a esta sentencia inicial deste que non era firme, resulta que se chega porque nomean a un perito xudicial con intereses urbanísticos donde califica a ese suelo de urbano, un suelo que era rústico, que jamás estuvo en ningún plan general
nin están nas normas subsidiarias de planeamento como urbano, e ela o informa como urbano. Por tanto, tiñamos o recurso clarito, porque se é unha zona, mire usted as normas subsidiarias de planeamento, que son as que están vixentes, e mire a ver que dice, se é urbano ou non é urbano. Porque, ainda que fora urbanizable, hai unha sentencia do Tribunal Supremo do ano 16 que dice que todas aqueles parcelas ou polígonos urbanizables que non se desarrollaron volvían a rústicos. De feito, nós tuvemos que devolver diñeiro que se había cobrado de IBI como urbanizable, urbano, a personas que despois pasaron a rústicas. Non sei se se acordan ustedes deso. Pois iso ocurriu aquí. Por tanto, eso o tiñamos clarísimo. Pero que o propio Tribunal Superior corrigiu esa sentencia, con outra sentencia, donde queda sin efecto. Así que vamos en canto digamos, aos términos formales, vamos a iniciar un plan especial que vai a definir claramente cal é a calificación dese terreno e, ademais, pense vostede que o que nos lle abonamos a eses titulares foi o que dictaminou o Tribunal, perdón, o Tribunal de Expropiacións de Galicia. O Tribunal de Expropiacións de Galicia, que determinou que nós creo que habíamos valorado en 37.000 euros ou algo así, e nos dixo que eran 48. Bueno, pois pagamos o que dixo o Tribunal de Expropiacións de Galicia. Non é o que dixera o Concello, foi o que dixo o Tribunal de Expropiacións. Pero, home, entre 48.000 euros e 620.000, algo raro tiña que haber ocurrido aquí. E xa lle digo, esta perito xudicial, desde logo, librou tamén de algunha denuncia directa que íamos a plantear, porque a ver onde saca ela de que ese terreno urbano, a ver onde sale, que non tiña nin saneamento, nin agua, nada, era un monte que había aí, como todos sabemos, e donde as normas subsidiarias o catalogan, desde logo, non como urbano. E en relación coa segunda pregunta, dice se vamos a deixar, pensando que vostedes en deixar reparada, a ver, a Rúa do Morín vai quedar como estaba, claro que vai quedar como estaba, en algún trozo mellor, como é o trozo entre a gasolinera e, bueno, esa parte final do Dr. Casares, non? Porque que eu sepa só se fixo o corte para meter a tubería general. E o que vostede fala dunha emenda, eu califico de disuasoria, é dicir, era para xustificar votar en contra no Parlamento. É claro, como lle van a aceptar unha cousa? Se esa é unha cuestión da Xunta de Galicia, hai que deixarse de disculpas. Ou lo hace ou non lo hace. Deixarse de disculpas, que foi a emenda que presentou, que eu teño esa emenda, teño aquí no teléfono, podemosla leer. Eso foi unha emenda disuasoria, para evitar votar a favor, como tiña votado aquí, no Parlamento de Galicia. Por lo tanto, nos o que contamos é a verdade, veciño, non nos engañamos, ao revés, decimos, oiga, isto é da Xunta, que o arregle. Ese é o que decimos, non decimos máis nada, porque temos razón, e é igual caro a chantada, exactamente igual. Tamén xa lle digo, se foran miñas é dicir do Concello, non miñas non son, se foran do Concello, asegurei que non terían o firme que teñen. Porque mira as que son municipales como non teñen, mira as que son municipales como non teñen ese firme. Como teñen un firme mellor que as que son da Xunta. E algunhas da Xunta fixámoslas nós. Valle Inclán, Calvo Sotelo, Valle Inclán fixo o asfalto, fixo o Concello. Todiño, desde a Florida hasta a vía de Castilla primeiro e a vía de Castilla hasta Cerámica despois. E despois os que fixaron foi facer un paso elevado. Ali adiante, os pasos elevados. Pero o asfalto fixo o Concello de Monforte de Lemos. Bueno, rogos. Mire, publicidade engañosa. Mire, eu de verdad, ou este é un atrevido ou non sabe do que dice. Pero pensar que é atrevido. Porque decir que algo que aínda se acaba de aprobar agora, que aprobamos ainda hoxe no pleno a modificación dese convenio, para que o que se iba a invertir aí, que reparando de atrás, recibindo menos auga, xa ten menos problema, é o que se pasa para o regato, que me acordo o nome, o regato do Morín, o Arroxo, o regato do Arroxo, que ven da zona do Porto Seco e cruza o Morín, ali por onde anda Laura, por outro lado,
se facemos unha cousa non facemos a outra. E hai o seu compañeiro de partido, director da obra e ex-presidente da Confederación, foi o que nos dixo, oye, isto non se pode facer porque trae unha carga enorme de agua e, por tanto, non se poden meter as máquinas a traballar. Vamos a cambiar de sitio e propuxo el mismo. Foi unha sugerencia del, porque ese regato debaixo da carretera desaparece. En vez de pasar para outro lado da carretera, trae agua, un montón de agua antes e desaparece debaixo. Donde iba? O saneamento directo. Bueno, pois agora vai desaparecer. Vai se recuperar hasta o regato, fíxese vostede. Así que, eso de publicidade engañosa, hombre, serán vostedes que queren engañar, nós non, porque o convenio é ese. Agora hai que modificalo e, lógicamente, o cartel pues, habrá que cambiarlo, lógicamente. E, por último, fala vostede das cloacas cheas de maleza. Eu creo que as cloacas, os fumidoiros non son cloacas, é o primeiro lugar, non son cloacas. E logo, cando chove moito, eu non sei se ve usted por aí a veces a televisión, pero eu vexo que cando hai tormentas se inundan todas as cidades do mundo, en todas. Claro, nas partes baixas acumulase máis agua que nas partes altas. En San Vicente nunca hai unha inundación. Claro, é que, en fin, pero claro, abaixo, lamentablemente, cando confluye Roberto Amonde, Cardenal, compañía, etc., Francisco Moure, o Calle Conde, baixa moita auga. E, por lo tanto, pois, a veces ocurre, lamentablemente, que entra en algúns baixos. Pero, de todas as maneiras, nós estamos encima aquí o concelleiro de servicios está encima das empresas, porque hai dúas empresas responsables de limpiar os sumidoiros, dúas, a da limpeza e a da auga. Teñen as dúas responsabilidades nese tema. Estamos encima. Que non nos van a ter perfectos? Pois posiblemente, non? Reconozco que non van a ter perfectos. Pero que se lles dice, tamén yo seguro eu. Moi ben, bueno, por rematado, o orden do día, bon verán a todos, levantamos a sesión.